Fica coa bola presenta o 11 galego da xornada. 150 e derradeiro da tempada 25-26. Benvidos e benvidas unha semana máis, por última vez en formato 11 galego nesta tempada 25-26, o 11 galego da xornada. Temos moito prota hoxe, moito que comentar, moitísimas xornadas, moitos partidos decisivos, así que non me vou devorar moito máis. Antón Vieites, que tal? Moi boas, como estás? Que tal? Boa tarde, como estás? Que tal todo? Bueno, teño estado mellor, xa sabes, teño estado mellor, pero bueno, son cousas e circunstancias da vida que pasan. Aquí estamos para este derradeiro 11 galego da tempada. Dache magua ou apetece che rematar a tempada de 11 galegos? No, dame mágoa. Creo que estamos nun momento tanto persoal como de Figo a Cabola, que obviamente pasa sempre nos finais de tempada, que sempre pois hai máis que contar, pero creo que estamos nun momento no que me dá pena acabar. Novo ficaboleiro. Por certo, a todo isto, subscribiuse co Prime Lucas Dumbría 10, así que moitísimas grazas. Sempre queremos máis de Ima de Alevo, sempre queremos máis. Seguiremos facendo contido, por suposto, ao redor do noso fútbol, pero xa noutro formato. 11 galego final desgasta moito, e moita foto, moito vídeo, moita cousa que cortar, así que volverá o 11 galego a vendeira a tempada. Veremos se con outro formato ou non. Este, polo de agora, rematou. E como temos xente agardando, imos xa pasar polo ximnasio, polo mellor ximnasio do mundo. Exalta Centro Deportivo na Avenida Lugo 6 Baixo en Pontevedra. Polo de agora, porque o Exalta Halo xa está a pique. Retrasouse un chisquiño, pero porque para que as cousas funcionen ben, pois hai que traballalas ben. Fica caola. Chicharro de Noelema por Grazas a Noelema por suscribirse tamén co Prime. Dixo Medialevo, parabéns por todo o traballo. Boas tardes, ficaboleiros, dixo Adri Barraca. O dito, o Exalta Centro Deportivo, próximamente Exalta lo patrocina o xogador Exalta da xornada. E o noso xogador exalta da xornada neste derradeiro 11 galego da tempada, neste 11 galego 150, é un rapá de Mimianso ou algo así, non? Un raparigo, non? Acaba de empezar nisto do fútbol, case non as viviu. Creo que marcou un par de goliños neste final de temporada para a permanencia do seu equipo, Antón. Sí, bueno, o de rapaz igual que a selle curto, sobre todo nas novas tecnoloxías, creo polo que nos dixo antes, pero leva 5 goles deste treito final da tempada que todos significaron puntos cos seus goles. Grazas aos seus goles o Dumbría que sumou 4 vitorias e un empate, e ademais había un partido de enfrontamento directo no Conco. Dumbría Sigüeiro e un gol de Javi Souto no minuto 60 decantou a balanza prol do Dumbría, que acada a permanencia despois de ascender a tempada pasada. Javi Souto, Mazinger, que tal? Boas noites. Pois mira, ahora mismo estou de excursións cos nenos do cole. Estamos aquí en Cabárceno, non sei se me oídes ou me vedes. Agora moito mellor. Sí? Sí. Que pasa? Que igual aparecen por aquí, se salgo moito daqui xa veñen profe, entonces por eso me apartei un pouco. Igual non hai moita cobertura. Aí moi ben, así que non te movas moito, que aí moi ben. Cabárceno boa excursión, Cabárceno... Sí, mellor que aparezcan os rapaces que os animais, non claro, parece? Cuidado. Sí, nós todos os anos facemos un. Ano pasado fomos a Madrid, agora este ano viñamos a Cabárceno, fomos, as CIES. Sempre facemos algo, na casa nunca queda. E nada, non sei se me escoitou antes, decía que demos ca tecla esta reta final, que ao final, os goles entran ou non entran, a veces colles unha racha e metes moitos, outras veces non entra ningún. Pero creo que colectivamente somos máis equipo ahora, aprendemos a defender en bloque baixo e xuntiños, despois sabemos que arriba temos pólvora e é o que está pasando. Deixamos porterías a cero e ao final creo que tamén é mérito do entrenador, porque ao final é o que ten que dar ca tecla. E nada, moi contentos por seguir un ano máis en preferente, que non é fácil. Temos un equipo moi xoven que ten que seguir mallando. Non sabía que era o astro do Dumbría, porque faría o mesmo, verdad? Todos para atrás e claro, diante, cunha dianteira
formada polo Messi da Costa, Diego Estevez e Mazinger, quero dicir, era imposible que non marcades unha por partido. Por que o de Mazinger? Por que iso? Pois mira, o de Mazinger ben por... Mira, que xa están aí, non? Que saúden, que saúden. Veña, ide a cenar, vémonos despois. Aí, a cenar. O de... É que son moito. O de Mazinger é vendo un señor que nos viña a ver sempre a Vimianzo, ao fútbol, e chamábame Mazinger, e, bueno, foi quedando así, ao final tamén o usei nas redes sociales, e foime quedando. De feito, moita xente xa me chama así, xa non sabe nin como me chamo. A verdade é que... Sí, A verdade é que sí. Mira, vou reformular a pregunta que dixo Madialevo polo chat. Que mete máis medo? Unha excursión cos rapaces a Cabárceno ou a defensa do Negreira? A Javi Souto que lle mete máis medo? Buf. Con estes rapaces, ojo, a defensa do Negreira creo que se queda corta, Pero bueno, igual, creo que para min, para o meu gusto, a mellor defensa é a do Betanzos, para min. É a máis sólida, creo que o reflejan os números tamén. Favoritos para o playoff, o Betanzos ou que? Eu penso que si. Eu se tuvera que apostar, eu apostaría que ascenden. Para min teñen un equipo perfecto para a categoría, porque ao final a preferente é unha categoría moi física. Se tes unha defensa que encaixa pouco e extremos que corran, que sean balas, un grandullón arriba e un medio campo tallador, tes un equipazo. E o Negreira, bueno, aparte deso, ten pé, eu creo que... eu se tuvera que apostar, apostaría que sí. Tiña por aquí o dato dos goles, porque quedei coa teima. Os teus goles, estes 5 goles neste último treito da tempada, foron para un 1-0, 1-0, 0-1, 1-1 e 1-0. Gol, puntos, é o significado. Sí, eu decía ao principio de Liga, decía, bueno, o ano pasado no Sofán fomos a playoff, e o secreto é non encaixar. É que se non encaixas nesta categoría e mantés a portería cero aos máximos minutos, ao final un gol sempre vai caer. E nós temos a suerte que con nada generamos moito. Despois temos a Diego que ten media ocasión e méteche 2 goles, entonces non fai falta arriesgar tanto e salir ca pelota xogada, porque para eso tes que ter demasiado bo equipo. Eu creo que Guardiola fixo moito daño no fútbol, porque ao final parece que todo mundo pode ir a calquer campo e timbala, e non é así. Hoxe en día corren todos, os campos tampouco son o Bernabéu, 2 segundos para controlar unha pelota e xa che marchan con ela, o sea, eu creo que minimizando riesgos, defendendo ben e tendo xente arriba que genere, eu creo que xa tes moito feito nesta categoría. Agora vemos tamén o gol de Javi no partido, pero foi curioso porque tal e como estaba a zona baixa, que podía haber 1000 combinacións, foi un desenlace feliz no Conco, non? Porque malia que vos gañades e festexades a permanencia, tamén se salvou o Sigüeiro, entón ao final pues foi un día bonito para os dous equipos. Sí, mira, o gol é mellor que non poñas porque é un pouco lamentable. Eu creo que é o peor gol da miña carreira, pero dos máis importantes, a verdade. E a verdade é que é anedótico porque justo acabou o partido, eles estaban casi chorando e aínda non acabara o partido do Vitoria. Sabíamos como iban, pero claro, puxéronse 4-3, iban 4-2, puxéronse 4-3 e estábamos ali todos vendos co móvil no medio do campo, tanto nós como eles. Fui marcar o 5-3 o Santirso e bueno, xa berrou todo Dios ali no campo. A verdade é que foi anedótico. A verdade é que sí. Habrá que ver ese gol, ainda que diga Javi que non, a xente eu creo que está desexando ver ese gol que foi tan pouco bonito pero tan importante. Antón. Sí. Bueno, o que decía Javi, non? Hai que a importancia do gol. Un tipo grande que arremate xa está. Entrou chorando, pero entrou. Neste caso que apareza no sitio, non rematas ti de primeiras, pero é meterlle a perna para que entre, que ao final vale igual. Sí, o gol foi un remate, unha peinada de Sergio, un remate de Diego que parou moi ben o porteiro, quedou na línea,
o defensa intentou despejar e o poñerlle a perna diante, xa co rebote xa foi para dentro. Pero mira, podes poñer tamén a que fallei 10 minutos despois, que foi ca portería vacía. Esa tamén non podes poñer. Esa non nos interesa. Eso non nos quitas interesa, claro. Que nos quitas o criterio de eleición dos futbolistas do 11 galego. Mario Bermejo fixo carreira marcando goles así, goles de rebote deses, Sí. Sí, e Raúl González Blanco tamén. Moitos así. E despois hai outra curiosidade que eu creo que é do que máis chamou a atención a xente cando pendurou onte Antón nas redes sociais. Bueno, conta o ti, Antón, conta o ti o que leva por caneleiras aquí o amigo Mazinger, Javi Souto, o que leva por caneleiras. Aí vasos está. de café, non sei como xorde iso, pero é tremendo. Isto é tremendo, Non sei se patrocina Candelas ou non, pero bueno, esta imaxe é pro recordo. O sea, os rapaces, é verdad que agora levan esa moda das caneleiras curtas, que eu lembro cando eu xogaba que iban ao Nocello, non? Que eran caneleiras enormes, e despois está Javi Souto con vasos de café de plástico aquí, de caneleiras, tío. A ver, o fútbol é como un globo. Tens que ir sueltando o lastre para que o globo siga volando. E o fútbol é igual, a medida que cumples anos todo sobra. Xa me sobran as espinilleras, pesan máis medias, ao final pesa o corpo inteiro. É gracioso porque sempre que imos xogar, imos tomar o café antes, sempre levo vaso porque rompo a mitad e poño debaixo das medias e po campo. A verdade é que eu sempre digo, a min as espinilleras nunca me zafaron de nada, Sempre que me lesionei non fui por non levar espinilleras, fui ou muscular ou porque xa rompes o nariz, pero justamente na parte da espinilla creo que nunca me pasou nada na miña vida. Toca madeira, será a forza do café, toca madeira. Antón. De feito, cando subiste a foto, etiquetei a Café Candelas, díxenlle, se me facedes unhas espinilleras, continuo un ano máis no fútbol. E senón tamén, digo eu. Bueno, hai que pensalo ben, porque xa son moitos anos e hai máis cousas, quero vivir máis cousas tamén, ter tempo para viaxar, para disfrutar dos fins de semana. Levo dicindo así 5 anos, ao final xa iba a deixar este ano e ao final mira onde estou. Pero bueno. Logo repasamos un chisquiño a túa carreira, que tes equipos para dar e tomar, pero é que vin outra historia túa que tamén me fixo moita graza, pero esta como foi prepartido, digo, vamos a aguantar un pouco. O venres, no pre-adestramento, no último adestramento da tempada, supoño que sería, sabes algo así a túa historia, como ti cun café, estes rapaces que son máis novos estaban xa xogando e dándolle toques ao balón, non? E ti, café, tranquiliño, no bar do Conco. Sí. É que, ademais, o meu equipo, eu a veces, claro, nós temos o campo de fútbol e temos o ginasio mirando ao campo de fútbol. Eu acórdome que cando, estaba lesionado e tal, iba po ginasio, facer as miñas cousas, tal, porque, ao final, con esta edad, como non te cuides algo, e vexo pasar a compañeiros de equipo con un Kit Kat, con patatas fritas, antes de entrenar, dijo, madre mía, agora se como un bistec antes de xogar, xa me rompo por todos os lados. Estes con chocolate, a verdade é que é super gracioso. Claro, no noso equipo, quitando eu, Aarón e Anxo, o resto de 27 para baixo, 20, 19, feito temos un juvenil que xogou casi toda a temporada, juvenil de segundo ano, o sea, temos un equipo moi xoven, por eso eu creo que cos anos, se fan 2, 3 fichajes, eu creo que quedará un bo bloque. Antón. Sigo. Hai que darlle moito valor, esta máis unha pregunta enfocada un pouco polo colectivo, porque nunha tempada na que se agardaba que o Dumbría estivera baixo, lóxicamente, recén ascendido, só estivo en descenso entre a xornada 20 e a xornada 24. É algo que ten moito mérito estar só en postos de descenso nese mes, digamos. Sí. Eu digo, ainda falaba outro día con o entrenador e decíalle, eu para min isto ten moito mérito. Eu sei que o ano pasado ganachedes a Liga de Primeira Regional, ganachedes la Copa, pero facer 43 puntos
con 15 xogadores en plantilla, 4 baixas de todo o ano, con cruzados rotos. Isto é, con un juvenil casi todo o ano xogando, 4 juveniles no banquillo. Eu, para min, o que se fixo este ano, eu teño descendido de preferente con bastante millor equipo e con máis nombres no equipo e estar descendido xa en marzo. A verdade é que moitísimo mérito e, bueno, evidentemente houve moito traballo detrás tamén e quero tamén deixar aí remarcado que eu creo que o Dumbría ten bo entrenador. Se o cuida, creo que vai ter entrenador pa moitos anos. E para que che renove por un ano máis, non? Se decides ao final quedar ou... No, para nada, que eu sei que con Pablo non teño problema. De feito, lévame chamando moitos anos, por eso tamén fui un dos motivos polos que vin este ano. En ese aspecto non teño problema. De feito, ojalá me dixeran un día, mira, non podes xogar máis ao fútbol en ningún equipo. Como xorde un pouco o tema de recalar no Dumbría? Agora xa esta pregunta a final de tempada non ten moita lógica, pero chama atención, non? Despois de Sofán de xogar ese playoff de ascenso, acabas no Dumbría. Sí, a ver, eu en Sofán teño moi bons compañeiros, moi boa relación, incluso con Pablo Torreira, lévome moi ben, co entrenador, e todo. O que pasa que foi bueno, houve aí unha cousiña que non me gustou moito, e non por eso solo, senón que tamén era moita distancia, moitos kilómetros, eu solo, 4 días a semana, vir, xa estaba un pouco queimado, E, bueno, o ano pasado tampouco fui un ano bo porque me lesionei, tuve 5 meses lesionado e... Bueno, fíxoseme algo costa arriba e tal. Pero, bueno, eu marchei ca intención de non deixalo, pero non xogar a un nivel que me exigira, sabes? Pois ir cos colegas se pode xogar vou e se non vou. Pero, claro, despois pensaba e decía eu, ao final vou cos colegas... E se estás aí arriba vanche estar rompendo a cabeza para que non vayas o fin de semana de vacacións ou que... E dixe, mira, é que para comprométome ben e xogo un ano máis en preferente e bueno, fui así. A verdad, quédame cerca da casa, chamaron algúns equipos máis de preferente, pero xa era coller o coche moito e xa a edad xa non está para rular tanto por aí. Temos un vacile tamén por Instagram que deixou aquí Mario IC para Mazinger. Fas máis cartos cos directos de TikTok ou con Tribu? Ai, con Tribu. Espero que non haxe... Sabede lo que é Tribu, non? Sí. Hombre. Non é a primeira vez que sai aquí. Creo que os equipos está moi de moda o de Tribu nos equipos. Estou máis bloqueado que... De feito, vin agora hasta Cantabria cos nenos con 4 tablets. Que non sei. No. Audiencia. Pero bueno, eu en todos os que viñamos no autobús. A verdade é que teño a cuenta bloqueada con máis de, non sei se teño 250 euros aí bloqueados ou... A verdade é que... Pero agora hai outra, hai unha nova. Xa vin que as dúas postas pa aquí. Como é a outra? Así que me preguntou. Claro, sí, para un amigo, como é a outra? A outra é... Espera, que a teño aquí. É que non vai. Isto é histórico. Non sabemos, claro, que acaba de ser. Espera, que a teño no móvil. Ciclo Green, chámase. Ciclo Green. Ciclo Green. Pero escoita, se vas baixar, mando o enlace. Por eso Que fenómeno, macho. Rapiñando. Eu tamén fago moito eso nos grupos co dos enlaces. No, pero se vas descargar, descarga aquí tal, que me dan aí a bonificación, non sei que, va. Sí, os do meu equipo, cando ya levei, dixenlle, no, pero tede lo que facer con meu enlace, así damos 4 céntimos kilómetros, senón son 3. Empezou esta entrevista antes de empezar o directo dicindo das competencias digitais, non sei que. Mira, acaba de dicilo Mayalevo. Seguro que Javi ten o C1 de competencia digital docente. Ao final, con tanta aplicación, ainda manejas. Pois mira, teño o C1 de competencia digital,
pero non me preguntes nada. No, porque, bueno, ao final eu son jefe de estudios, entonces no centro, cando pides os PFPPs po centro, teste que poñer ti de coordinador. Entonces, en todos os cursos que damos de impresoras 3D, de, bueno, cortadora láser, etcétera, eu son o coordinador, entonces puntúo máis. Sí, creo que teño o C. Canto aprendemos, C. Antón? É unha pasada, o sea, marca goles, salva equipos, unha carreira longuísima e ainda por riba aprendendo aquí de todo, de docencia e de todo, sí señor. Unha maravilla, unha maravilla. Bueno, aprendendo o que podo. Tampouco é que... Sempre podes delegar, sabes? Sempre podes mandar... Sí, aquí algún sabe de delegar, Sí, os sí. vídeos, os cortes, e todo sabe de delegar, sí. Mando a de religión, que total ten horas libres e que vai a hacer. Que salvajada. Antón, creo que querías repasar tamén por deixarlle ir cos nenos a Oh, non cear, fai que falta. senón... Non, repasar un chesquiño a súa carreira aí un pouco... o Sí, non? antes, a última en serio. Camariñas, Sordes, Camariñas, Soneira, Baíñas, Mazaricos, Soneira, Sofán e Dumbría. Aí hai fallos polo medio. Mazaricos, nunca tuve no Mazaricos. Eso é porque houve un ano que me dixo o Sandelo de ir xogar a fútbol sala con eles, po equipo do Mazaricos, que de feito íbamos xogar a Teixeiro, a Cárcel e tal. E o único que tuve en Mazaricos é a fútbol sala, pero non me impedía xogar ao fútbol. Eu estaba no Soneira. No Mazaricos nunca tuve. E o do Órdenes tampouco, nunca tuve. Non sei por que aparece aí en la preferente. Creo que é a primeira vez que nunha entrevista corrixen a lapreferente.com, que eu creo que debe ser dos poucos nos que está errados, tío. Sí, eu fixeime, pero xa leva anos así, non sei por qué, creo que é Ferreiro que lle dá os datos. Non sabedes que é, non, Jota Ferreiro? Sóame, non? De fotógrafo da zona da costa e tal, non? Sí, é un crack, eu levo moi ben con el, pero sempre mete a gamba, sabes? Gol do Mazarico se marcou o Soneira, o gol do... É un crack, un grande. E nada, a verdade é que eu tuve Camariñas, Sofán, Soneira, tuve 2 anos no Baíñas tamén, que era o mismo equipo de Vimianzo, pero cando empecé ca oposición, como tampouco podía entrenar ni nada, pois fun 2 anos pa aí. E agora Dumbría. Categorías inferiores sí, no Montañeros, no Ural, pero de modesto solo eses. E pro ano, Solo eses equipos. Dumbría outra vez. E po ano terei que deixalo, porque ahora xa o corpo pesa moito e... Eu agora levo igual 2 anos, dígovolo de verdade, 2 anos sin saber o que é xogar sin que me doi algo. Sabes? É dicir, ou un gemelo, ou un cuádriceps, ou un ombro, ou... algo sempre me doi. E algún día ten que ser. Teño que ir deixando que... Teño que deixar paso a Estévez e xogadores que veñen aí pisando fuerte, da baixo. Ti sabes que un escravo das súas palabras, 18 de maio en fica coa bola, isto de po ano deixo, non sei que, xa saiu máis veces que logo volve xogar po ano que ven, seguro, o sea, seguro, pero bueno, se ti queres dicir que é o último, eu vale, non cho vou negar. A ver, eu o último non digo que sea, pero a nivel exigencia é probable que sí. Te che desbloquean a conta de Tribu renovas. Bueno, a ver, eu hei de decir que no meu equipo hai xente que gana máis co Tribu ca cos 2 pesos que lle den, Tamén vos lo digo. Veñen de Coruña hasta Dumbría, eu creo que facturan 28 euros cada viaxe. Di creo como se non o tivese calculado, Como se No, porque eu non vou desde Como se Coruña, non vou sabe- desde Camariñas. Como se desde non saber Vimianzo. a céntimo por kilómetro, Ai. Algo máis, Antón? Hasta A aquí- última clásica, non? Hasta aquí foron 50. Que non está nada mal, porque agora meteron tamén entre provincias diferentes. Sí, agora. sí. Sí, señor. No, Claro. está lle quedando unha promoción a Tribu magnífica. Se quere pasar por Caixa que pasen tamén, Sí, Sí, pero eu non sei que é o que leva eso, pero... Bueno, a ver, Eso, deixa moito que desear.
É o ministerio, Porque- non? Habría que... Cousa do ministerio, sí. É do Habría que perrito. patrocinar a Sí, pero- Españita. É do perrito. Sí, pero é que sacaron o comunicado de que hai xente que vemos que está, bueno, utilizando isto dunha forma non sei que, e mandas unha verificación cando lle sacas un selfie a túa nai, colgas o DNI de túa nai e xa está. É dicir, o que tens que facer é que, bueno, non o vou dicir, a ver se me van tar oíndo o fa. Díxome un amigo que Non él me dixo que... digas, non me digas. Deixa o bug así, a ver se aproveitamos. Ya nos entendemos. un pouco máis. Nos entendimos perfectamente. A clásica xa sabemos, Antón. A clásica, facemos unha pregunta clásica a todos os protas que saber a que se dedican máis ao lado do fútbol, pero ti xa nos acabas de deixar moi claro que xefe de estudos, se queres dicir o colexio ou algo por rematar, pero do resto xa coñecemos un pouco a tua labor. A ver, en A en A son profe. Sí, son profe de educación física, son jefe de estudios e, bueno, axudo aí a algunhas persoas que están opositando pa mestres tamén, pa mestres de educación física, digamos que lle boto unha man. Preguntou Marialeo polo chat que fai cando un rapaz di clase de gimnasia. Buf. No, a ver, eu non son dos que me enfado, de feito dino todo o día, da igual que os corrija que o din todo o día. Porque claro, na casa escuitan eso. Eu explico, eu digo, yo non é profe de gimnasia. Sempre vos cabreades. Non é que nos cabremos, pero se decides profe de gimnasia é como se decides profe de baloncesto. Gimnasia é un deporte, como é o baloncesto. Educación física englobas todas. Explico yo así, tampouco é algo que me fastidie, pero bueno, sí que os corrijo. Cando o di en gimnasia, dijo, como? Eu non sei que é eso. Entonces xa se dan cuenta. Reivindicación. Pero ojalá eso fora o peor que din, Eso. Pois, Javi, que moitos parabéns pola permanencia do Dumbría, que quedou unha conversa, unha charla magnífica, maravillosa. Como dixo Madialevo antes, nos claustros tes que ser un espectáculo, o sea, todos os colexios querrían a un profesor como Javi Souto, e seguramente moitos equipos da preferente un dianteiro como Javi Souto, así que moitos parabéns pola permanencia e moitas grazas por conversar aquí connosco en Fica coa Bola. Gracias, e gracias a vos tamén por este traballo que facedes, que a verdade que o facedes cojonudamente, felicitarvos tamén, vale? Moitas grazas, unha aperta moi forte, tío. Veña, chao, gracias. A cuidar aí dos nenos de Cabárceno, que senón, claro, van aí cos animais. Boa excursión, Cabárceno, é moi boa charla, señor. Podes colgar cando queiras, podes colgar cando queiras, non hai... Vou correndo que me comen todo. Pero ti non podes comer, ti xa... Grande, Javi, grazas. Qué fenómeno, macho. Sí, señor. Pero as cámaras non da igual que pase toda a tempada que non... Javi Souto. Está evidente, o sea, non sei se o tintes claro, é evidente que vai xogar un ano máis. Sí, seguro, vamos. Ou dous, seguro. Catalín, boas noites. Acabas de perder a mellor entrevista de toda a tempada. A mellor entrevista de toda a tempada. A mellor entrevista de toda a tempada. Perdona. Chegando tarde. No, pero que o mellor é que non rematou o show, porque gozamos dun show, dun espectáculo, pero agora ven outro. E despois teremos outro, porque temos tres protagonistas hoxe, imos co segundo, pasamos do gimnasio Exalta Centro Deportivo e agora imos copiei Antón a estrategia, imos con el huevo de la abuela. No, claro, sí. E que rematei nos hoxe, dixe, en vez de tiralos, xa levo para arriba. Aí están. Hai alguén que reventou a caixa de ovos contra o Chan. El huevo de la abuela. El huevo de la abuela patrocina, bueno, no Día, no Carrefour, na Miranda Parte Hostelería Galega, por suposto, tamén hai que ir aí a la huevería, aí. Claro que sí, espectacular. Pois, el huevo de la abuela patrocina o bazo da xornada.
temos que falar, querido Antón, doutra permanencia na preferente norte, neste caso a tolemia da Marosa. O Cidade de Ribeira, que empezou 0-2, tiña que gañar sí ou sí o Burela, acabou gañando 6-3 nun partido completamente tolo e cun protagonista, cun heroe moi claro, moi evidente. Pero que non era que tiña que ganar onte, era que levaba 4 xornadas seguidas tendo que gañar sí ou sí para ter opcións, e o equipo de Julio Castro que foi vencendo partidos, venceu por exemplo na Lín, venceu tamén finais e partidos directos, e onte, nesa última final contra un Cidade de Ribeira xa descendido, o que dicías, minuto 10 estaba o partido 0-2, ao descanso, co gol do noso prota, chegouse 4-3 para que finalmente un dobrete do presidente Pichichi Jairo Campo deixara o partido 6-3 e a permanencia para o equipo da Marosa. Protagonista, sen dúbida, participa nos 6 goles, gole 3 asistencias, 3 goles nos últimos 4 partidos. Histórico, Francisco do Canto González Junior, ¿qué tal? Buenas noites. Buenas, ¿qué tal? Muy bien, ¿y vosotros? Nos moi ben, todo ben. Yo también. Bueno, el partido de ayer era un partido que teníamos que ganar, sí o sí. Empezamos muy mal, la verdad. Yo creo que fue nerviosismo. Alguien estaba muy nervioso y todo, pero al final luchamos hasta el fin. Foi unha festa despois, cando remata ese 6-3, foi unha festa e o estadio todo botes de fume verdes, foi unha liberación tamén a permanencia. La verdad que sí, había moita xente, joder, no se podía perder este partido. Había niños, había xente más grande, había casi todo el Burela ahí, que estaba muy lleno el estadio y estaba bonito para jugar. Sí, señor. As preguntas que chegaron por Instagram para ti, case todas eran... Pregúntalle que sentiu no cambio cando todo o estadio aplaude a Junior e que se che pasou pola cabeza. O sea, bueno, fue algo muy especial, la verdad, porque estoy aquí hace poco tiempo, casi no conozco nadie de ahí, solo los que entrenamos juntos. Y bueno, salir de la manera que salí ayer para mí fue algo muy especial, porque al final estaban los niños, la gente grande aplaudiendo, y los niños estaban por ahí pidiendo fotos, chocando con la mano. Foi moi especial. Senticheste un crack, un dos que xoga a Champions, macho. Faltabache firmar balóns ali na Marosa, tío. Bueno, sí que hice unas firmas, pero en camisetas. Sí, mira que eso dentro duns anos igual vale cartos, aí a firma de Junior, do Burela, bueno, cuidado. Que, bueno, los niños son muy cariñosos y a mí me gusta cuando hay niños así para chocar, hablar un poco, divertir, que yo cuando era más pequeño también hacía esto. Había un más grande que iba a ver el partido y me gustaba mucho. Dai, Antón, dai. No, eso, sobre todo a primeira parte do partido, non? Do 0-2, logo o Cidade de Ribeira que se pon tamén todos por diante, ao 4-3. Unha locura. Sí, es que yo la verdad cuando iba a 0-2, me puse un poco como que vamos a fallar el último partido, va a ser una mierda. Pero es que la verdad el equipo reaccionó muy bien, porque yo dije, bueno, igual vamos a empate al descanso y a remontar a segunda parte, pero al final no, lo remontamos xa en los 45 minutos. Sí, señor, e iso que 2-3 se pon co gol de Moja tamén o Cidade de Ribeira, ou seja, foi unha talimia. Podo ir pinchando o partido porque eu creo que é o que decía Antón, participas nos 6 goles, ou seja, estamos vendo tamén os primeiros do Cidade de Ribeiro, resumo de Tibi, pero ao final, aínda que xan 3 asistencias e un gol, tes participación en todos. Eu creo que, non sei, evidentemente é o primeiro partido que vexo de Junior na miña vida, pero debe ser dos mellores partidos da túa carreira, sen dúbida. Sí, sin duda. Sí, fueron los 6 porque creo que el primer gol venía de un remate mío, pero fue con la zurda, fue muy mal, y la paró el portero y tenía Vila el rebote, y también el que metió Celes de cabeza viene de un peinado mío. Sí, la peina, la para el portero y 20 de rebote, y después 3 asistencias y un gol. Que non está nada mal. Aí está a asistencia primeira para Diego Chao, este o gol de Moja Endón do Cidade de Ribeira. Aquí o remate que diste, foi ¿no? gol de empate.
Sí, fue un gol de empate. Aí está. E o El 4-3 de, el é de un Diego golazo. Chao fue 2-2, creo. Y después fueron 3-2. Nos metieron 3-2. Y después se empató Celes, que fue el peinazo de cabeza. Y el 4-3 metió yo, Este que casi no la o que di meto. Antón aí que é un golazo, é como que che queda o balón aí 4 veces, hai un rexeite, outro rexeite, Ah, tiveste que porfiar, tiveches que porfiar para marcalo. joder, no quería entrar, porque lo que pasa es que no llegaba al balón, ¿sabes? Intenté lo máximo para sacar al portero, pero soy muy pequeño, ¿sabes? Las piernas no llegaban tanto al balón. Y después del rebote me pongo para tirar, pero viene uno, me choca y pierdo el equilibrio para tirar. Y pues ahí, al final resté el balón ahí y la tiré, por suerte. E Porque sí, acabas o partido con 2 asistencias a Jairo, que claro, ten que ser o que das primas, non? Para a permanencia. esto hay que hablar después, igual sí, sí. Que Porque pague algo. el último, joder, podía meter yo, pero dije, bueno, me da igual. Mellor a este Hay, que o que ten que pagar, non? Mellor dar a este que o que ten que pagar. hay que pagar por las asistencias. Y es la tercera que lo hago, porque lo hice una asistencia también en Sofán. Fue igual que el gol de cabeza, pero contra Sofán. O sea, para que poña cartos para renovar a Junior, non? Este verán. Para que sigas aí na Marosa. Espero que sí. Hay que hablar de esto. Porque comentábalo ti antes, tamén me están preguntando un pouco polo chat, como foi esa chegada ao Burela? Porque ti estabas na Candelaria en segunda Fudgal, no grupo de Lugo, non? Como se dá esa chegada ao Burela? Sí, porque yo estaba en Portugal. Antes estaba en Francia y me fui para Portugal, pero mi novia está aquí en Burela y mi hija también, que tengo una hija pequeña. Y dije, bueno, sabía que había un equipo, pero no sabía que había equipo en preferente, porque yo antes jugaba en España, pero no sabía que había un equipo de Burela. Y al final tengo un amigo mío que juega con nosotros. Y le pregunté que si podía venir a Burela, si hay alguna posibilidad de entrenar con el equipo, porque llevaba un año sin jugar. Y me dijo que sí, pero cuando llegué iba a entrenar con Burela desde noviembre. Estuve entrenando ahí, entrenamos todos los días y al final quería jugar. Y el mister me dije que estaba el mister pasado, ok. Y me dije que no iba a jugar mucho ahí, que igual me hacen la ficha del filial, que es Candelaria. Yo dije que sí, que yo quería jugar y al final fui a jugar con ellos. En segunda creo que jugué 8 o 9 partidos ahí, con la copa y todo esto. E aí cando xa chega Julio Castro e nese final de liga, como dicía Antón, recital tras recital de Junior, un dos heróis sen dúbida da permanencia do Burela. Sí, el 2-0 contra la Lin fue importante. Teníamos que ganar, es que la perdimos y además fueron partidos muy difíciles. Pero para mí el partido más difícil fue en Ordes. Pero la Lin también sí que corría mucho los chavales de ahí. E que en Ordes, eles xoganse o playoff contra vos nese partido. Sí, por eso. Es que la verdad que para mí fue el partido más cansado físicamente. Pero y ganamos. Es que hay una mentalidad muy buena en el equipo para salvarse. Por eso todos los últimos 4 partidos, todos dieron la vida para el escudo, que fue algo muy bien. Se non coñecías o Burela, que che parece o campo da Marosa? Porque non sei que decimos sempre que un dos máis bonitos de toda Galicia e co mar de fondo, se marcas golazos e ainda por riba tes esas vistas, moito mellor. Sí, la verdad que sí, el campo está muy bien. El césped y todo esto, a mí no me gusta natural, pero está muy bien. Yo soy más de artificial, pero sí que me gusta el campo de Amarosa. Mira, dixo Jarius por aquí, perdón, Antón, en la Lin outro golazo de Junior de Vaselina tamén. Sí, fue mi primer gol en preferente. Aquí salió el portero, la piqué por encima y después la metí. Creo que fue el 0-2, porque aí quedamos 0-2. Antón. E falabas antes de Ordes, a semana pasada entrou neste 11 galego Kiko, o porteiro.
Eu non Chao. sei, ti que ves de fora, chegas ao vestiario e ves que o porteiro ten un dedo roto, non sei que pensas. Sabes que el partido este, yo desde el primer día, cuando lo vi entrenando y todo esto, el tío es muy bueno. Joder, es que los partidos ahí contra la Lin también hizo dos paradas que serían golazos. Y Sofán también nos apretaron aquí para un empate que la paraba todas. Y está muy bien ahí. El portero sí que está bien. Está un pouco tocado, ¿no? Da cabeza un pouco, eso sí. Está un pouco tolo, pero polo resto, porteirazo. Sí, sí, por lo resto está bien, sí. Y hay que estar más calmo, pero por lo resto bien. Sí, señor. Tamén preguntaba Música boleiro. antes por aquí Schoolmart, canteirando estradense, o sea, eu creo que sí que a forma na que chegas ao fútbol galego, non? As escolas da Estrada, como empezas un pouco a xogar aquí en Galicia, non sei como se deu todo iso, porque ti de nacemento eres caboverdiano, se non me trabuco, como acaba un caboverdiano xogando nas escolas da Estrada? Sí, porque al final tenía un tío mío que vive ahí en la Estrada y los enseñaron un vídeo mío para traerme todo esto y se ponieron de acuerdo. Y llegué para jugar en la escuela, ahora es, no, siempre fue el filial de Estranense. Y estoy jugando ahí en la escuela. El primer año casi no soy porque por la ficha tardó mucho, pero soy en la fase de descenso y al final nos descendimos. Para un año, mi segundo año de juvenil, quedé segundo máximo goleador, pero no conseguimos ir para el playoff por 3 puntos. Y fue la mejor temporada aquí, sí, en España, porque estábamos en Gallega, que era una liga muy fuerte de juvenil. Y este mismo año también seguí a debutar con Strarense. El entrenador era Nacho, es de uno que jugó en Compostela y esto. Nada mal, nada mal. No, la verdad que no. Y el debut fue contra el Celta C, pero perdimos, pero está bien. Era muy bueno. Sí, Los de señor. Celta eran muy buenos. Estaba eu pensando, Antón, a seguinte entrevista con Junior, porque entendo que agora despois da permanencia do Burela e de ser un home importante neste treito final, mínimo un ano máis no fútbol galego vas ter, eso seguro. A seguinte xa en galego, porque sotaque xa hai. Xogamos xuntos, algún xa por aí xa lle metes, a seguinte ten que ser xa completa en galego. O sea, sí, tiene que ser así. O sea, que poano fútbol galego, ¿no? ¿Cómo? Digo que poanos xogas aquí seguro no fútbol galego, que non vas marchar agora por ali. Sí. No voy a marchar. Que está mi novia aquí, tengo que quedar aquí. Din polo chat que firmaches onte a renovación. A ver, eu non firmei nada, pero As primas. Que paje. aún non teño nada firmado. Pero non sei que voy a quedar. Tamén cando chegas a España creo que tes o apoio por unha noticia que estivemos vendo antes do Faro de Vigo de que tiñas uns primos, uns curmáns en Portugal, non? Pedro Brazao Sí. e Yuri Tavares, non? Que estaban xogando en Portugal e que agora están no Bodrum e no Parazim. Sí, son meus primos, soy máis cerca de Pedro, porque cuando tenía 11 años, 10 años, me fui para Francia y viví 2 años con él. Y él xogaba no Nice, a ver, creo que vosotros digan Niza, que es el equipo de primera división de ahí. Yo también xogaba ahí, pero él es 2 años más viejo que yo. Y jugamos los dos ahí y tenemos esta amistad, pero ahora hablamos más poco, pero es mi primo. O que sí. Con Maricón también, fue con la selección de Portugal. A ver, yo el máximo fue xogar en Niza. Xoguei sub-11, sub-12, que es como, creo que aquí es infantil. Sí. Y nada más. Aquí valoramos máis a permanencia do Burela na Marosa que xogar no Niza, xa te digo. Sí, o sea, esto hace mucho. Ahora que acabou a tempada, cales son os teus plans? Refírome para un tipo de Cabo Verde no primeiro ano que vai a estar Cabo Verde no Mundial?
A ver, sobre el Mundial, no sé qué decirte, que van a perder los partidos y van a ganar. Pero habrá que verlos, por lo menos. Ningún chance lle das de oportunidade, macho. Xa asumes que van perder todos. O sea, con la convocatoria que hicieron, va a ser muy raro ganar un partido. Pero los planos para este verano, quiero mejorar físicamente y solo esto, o sea, porque si no, tiene preferente hay que estar bien físicamente. Sí, señor. Y es algo que a mí me falta desde juvenil. Onte Soy no medio 75 para asistencia a Jairo, dúas boas carreiras no 70 e pico, O sea, que onte igual era pola motivación de conseguir o obxectivo, pero aínda aguantache ben ata o no 88, coido que che trocou o Mister. 82, creo. A ver, para atacar siempre tengo fuerza. El problema es para defender. Para ayudar atrás, ahí me cuesta baixar. Pero sí que vais. Pero me cuesta más. Dixeron polo chat aí, Jairus, tiñas que ter ido ti coa selección. Bueno, tengo un amigo mío que tenía que ir también. Y juega en Santa Clara, de primera división. Ujú. Y no lo llevaron. No sé por qué. Que la verdad sí que yo también podía jugar ahí. Que los de ahí adelante son muy malos. Nada, outro ano como este e por ano xa se convoca Cabo Verde. O sea, solo están ahí por los agentes y esto, pero son muy malos. Vaya rajada está quedando a selección caboverdiana, Pues, es la verdad, hay que decir. Algo máis, Antón? Nada máis. Facémoslle a todos os protas que pasan por aquí por Fica coa Bola a pregunta clásica, que por coñecelos un chesquiño máis fora do fútbol. Non sei a que te dedicas máis alá do mundo do fútbol, algún hobby así que nos contes, que fas por Burela no día a día, que che gusta facer, que che gusta de Burela, sei que vives en Burela, ou non sei, o que queiras contar aquí máis alá do fútbol para que che coñeza un pouco a xente de Fica coa Bola. Bueno, en Borela, no sé, yo empecé a trabajar hoy. Hoy fue mi primer día de trabajo y algo que me gusta en Borela, no te sé decir, que yo no salgo de casa por nada. Y algo que me gusta hacer es jugar la PlayStation con mis amigos, quedar con mi filia. Y no me gusta salir, no me gusta ir de fiesta. Yo soy un tipo más caseiro, de quedar en casa y esto. Sí, señor. Sí, señor, un No. tipo caseiro. E a última que chegou por Instagram, Julio Marzán, preguntádelle a Junior se xa sabe o significado de afundirse en defensa, de hundirse en defensa. Esto es Mr. Fijo. En partido contra la Lin, a mí me decía que tenía que hundir para ayudar a un lateral, pero yo no entendía. Yo decía, guau, ¿qué es hundir? Y yo me ponía de medio centro y el extremo quedaba siempre solo. Y me estaba ahí gritando, ponte tú de lateral, tienes que hundirte. Yo dije, bueno, vale, pero ahora sí que ya sé. Ahora sí que Que xa sabes o que é los otros afundirse. partidos lo hice muy bien. Sí, señor. Preguntou Jatalim a que xogas a Play, FIFA ou Fortnite, ou a que xogas a Play? FIFA, solo FIFA y Fórmula 1, nada más. Sí, señor. Eu teñoche que dicir unha cousa máis antes de que marches. Xa sabes que temos moi boa relación con Jairo, que ano pasado entrevistámolo, e que nos pasou o teu WhatsApp, e que fixo ¿El forza para que... mediocentro o el delantero? Delantero. O Presi, Ah, o vale. Presi. O O das Presi, ah, das vale. caneleiras de jumpers. Sí. Que non sei se as segue poñendo, pero usa espinilleras de caixas de cartóns de aí dos gusanitos. Que me dixo, tes que entrevistalo seguro, pasa que che vai a costar sacarlle un pouco as palabras, que é un pouco tímido. Teñoche que decir que moi ben, Nada, Sí, la verdad que soy un poco tímido, pero hablarse que ya hablo mejor porque yo cuando llegué aquí estudié un poco, pero yo soy tímido, no hablo mucho. Nah, pois nesta entrevista non o pareceu, a min polo menos. moi ben. Moi ben, moi ben. Bueno, ben. Pues nada. Pois Junior, moitas grazas, moitos parabéns por ese recital que deche onte cos 6 goles, participando nos 6 goles da permanencia do Burela. Moitas grazas por pasarte por aquí por Figa coa Bola. E nada, seguiremos pendentes da túa carreira aquí en Galicia, a ver se no seguinte mundial xa te chama a Cabo Verde.
E botaremos Bueno, uns clubes pro tamén. Espero que sí. A ver se hai suerte. Grazas, Junior, unha aperta forte, moitas Bien, gracias. gracias, Deña, chao. Aí está, qué fenómeno. Sí, Qué señor. Qué crack en qué crack. Sí, sí, la verdad que sí, de crack en crack. Aparte, variopintos, digamos, os protagonistas. Javi Sí, Souto, sí. Junior, moi ben. E que queda para capítulo dunha telenovela, non? Porque un caboverdiano xogando un Burela, Mazinger salvando a Dumbría queda Queda mellor. Sí, queda auténtica samba. Unha lenda, queda. Unha lenda viva. Ademais, eu diría dos primeiros ficaboleiros, porque a primeira entrevista de Fica Cabola foi con Javi Pazos. Cuidado, porque quedou Creo que estaba moi segundo. quieto. Quedou segundo. Neste caso, en concreto do que vamos falar, quedou ás portas do ascenso co Marín Javi Pazos, pero a seguinte entrevista foi Dubi Paredes e Cheri falando daquela Copa do Rei, daquel Ribadumia que xogara contra o Cádiz. Pois, amigos e amigas, o Ribadumia está de volta na preferente. Hola amigos, ¿qué tal? E parabéns por este regreso do Ribadumia preferente. Que tal? Como estás, tío? Moita resaca ou non? No, ven. A festa foi pa iso. Vinche que estaba rindote aí co clip ese de parar a mexar un pouco as cervexas, non? A descargar para volver a cargar. É que ese momento foi brutal. Estábamos 20 do equipo mexando e 4 ou 5 desvalijando a gasolinera. Sí, señor. Oye, vaya temporada, tío. Vaya temporada de principio a fin. Falábamoslo tamén cando quedamos aí para conectar co equipazo que fixo o Supermarín, que todo o mundo falaba do proxectazo do Marín, de todo o mundo que firmar e vai o Ribadumia. E aparte non é que fora que lle roubastes o liderado no treito final, é que foi un man a man durante toda a tempada. Sí, creo que incluso estuvemos 15, 16 jornadas nós totalmente líderes. E bueno, que queres que che diga? O Marín sí que tiña equipazo, pero ten equipazo. Pero o que fixamos este ano é increíble. Oye, sube aí un chisquiño a cámara, xa que hai confianza podo cho pedir, sube aí un chisquiño a cámara. Ai, maravilloso. Antón. Eu, mirando cousas e tal, hostia, 10 goles, Cuidado. Que me iba a decir, Anxo? 10 goles, Na primeira entrevista era aquelo de non marco un gol dende infantís, non sei que. Dende aquela mollas moito, ves portería con facilidade. Creo que é o primeiro ano que supero as dúas cifras en número de goles. Incluso onte, a min o segundo gol é meu e danllo ao porteiro en propio. Fun detrás do árbitro que por favor que modera, pero non hubo forma. Sí, señor. Sí. A ver, que nos contas da festa? Porque o primeiro que vimos no vídeo, esa moto de Pargui, bo persoeiro Pargui, tamén. Teño aquí unha casa, bueno, non o teño agora, pero regularmente está durante o ano, que coincidiu moito con Pargui tamén na base do Celta, bo persoeiro, Roi Parguiñas. Sí, teño moitos no vestuario que son como él. E esa moto que non queres contar moito por se ven tráfico, non? É que eu non vin eso. Non sei en que momento apareceu esa moto. Sei que é a del, pero non sei en que momento apareceu ali. Eu non sei nin onde estaba eu. Así que máis menos. Ai. Dai, Antón. Teño moito persoeiro no vestiario porque o vestiario é teu, podes decir, non? As 40 anos no Ribadumia. No.
30, levo 30. Teño 30. Es 30 pelevas. Os últimos 9 son, case, non? Y 9 tempadas, ¿no? No, 9. 9 temporadas. Son as mesmas que leva a directiva. Que é curioso que baixado ao barro continuar e aínda así que se manteña a directiva e Cheri Gómez. O sea, que parece que estades aí postos polo ayuntamiento na Senra, macho. Sí, pero a ver, eles acabaron os mandatos que tuveron e este último mandato non querían seguir. Ao final, como creo que non había nadie que encollera, seguiron creo que outro mandato e mira ti por onde eu estou os 9 anos con eles. Sí, señor. O sea, dubidache moito seguir cando se descende o ano pasado a primeira regional? Houbo moita dúbida ou tiveche moi claro eu quero devolver o Ribadumia mínimo a preferente que yo debo tamén un pouco? A ver, eu estaba moi jodido porque cheguei en terceira división e o club estaba en primeira regional. Sí que chamante equipos e demais, pero sempre que en Ribadumia fixeran un equipo para competir e para estar ou intentar estar arriba, eu tiña claro que si había equipo eu iba a estar. Anda, Jatalín polo chat tamén dixo: eu quero saber o presuposto do Ribadumia e a estimación do Marín. En cifras non creo que se queira meter o bo de Cheri. A seguinte sí que seguro que a contesta. Pregúntalle pola pecheada na Estrada. Algo pasou aí antes desta xornada decisiva, pasou algo na Estrada aí un pouco, non? O tema económico non o sei. Nin nun lado nin no outro. E a pechada da Estrada, que queres que vos diga? Incluso creo que nos veu ben. Sí, como é iso? Sí, eu creo que sí. Ese partido salín moi jodido. Bueno, os meus compañeiros igual. Pero creo que foi unha liberación porque eu chego o martes ao vestuario e a xente chegaba cunha sonrisa na cara. E viñamos de perder. E eso doume tranquilidade. Eu sabía que contra o Marín ahora está ben decilo, que íbamos ganar. Pero sabíamos que íbamos a competir e sabíamos que non tiñamos nada que perder e o mismo ocorreu esta semana. Quitalle o liderato ao Marín, vaste xogar o ascenso contra o Golado no seu campo e a xente entre semana estaba super relajada e esa confianza que lle das ao dalado foi brutal. Eu creo que esa foi incluso o que decía, que perder na Estrada foi clave para descender. Foi clave, pero un dende fora pensa, o partido de ida contra o Marín 3-0 en San Pedro, cae o Ribadumia, perde na Estrada e na Senra ese partido decisivo. A ver, dende fora é curioso, o sea, é difícil pensar en ir tranquilo a ese partido. Se ti mo dis, eu creo cho ben, sabes a relación que nos une, pero... Mira, o partido de Marín é un 3-0, o resultado é o que é. Lógicamente, metenlle 3 goles, pero os 3 goles son no 83, no 89 e no 90 e pico. Nos na primeira parte temos 2 ocasións moi claras, creo que somos moi superiores na primeira parte. Na segunda parte tamén temos hai unha man fora da área do porteiro que si que dentro ou fora, ao final pitan a fora. Acaban nada e acabamos xogando con 4 da línea de 4, 3 xogadores fora de sitio, porque eu acabei xogando central, un medio centro acabou xogando lateral dereito. Ao final era xente que estaba fora de sitio e non era habitual que acabara xogando aí. E o partido do outro día, sinceramente, foi moi disputado, pero non sabíamos das nosas bazas. Hai un penalti por aí que pide o Marín, non sei agora, xa que estou coa polémica por meter o dedo, non sei que che parece. Non me pareceu tanto como para, bueno, dicir, a ver, para a chorada que lle mandaron despois. Mira, sinceramente, lín a noticia que dixeron que había penalti e eu pregunteille aos meus compañeiros de que penalti hablan. Porque nesa xogada creo que Javi Pazos medio tírase pero nin protesta. O sea, non sei. A mí non hai nada, vamos.
Antón, Pero é normal que teñas que pedir. home, claro, pues, na virtude de pedir está a vontade de non dar, eso é así. Antón, que senón isto é unha conversa de... Como algunha que tivemos a altas horas da madrugada en certa festa e... A min gústame ser observador, pero polo chat, por pedir que non sexa, Serantes 97 Cheri cénsate en Ribadumia. Están en proceso. Coa renovación do 10º aniversario. Bueno, hai que negociar, ben, eso. Outro máis, aquí todos veñen a fica coa bola a pedir cartos, macho. A pedir hai cartos. Hai que negociar. E nós non pedimos cartos. Digo eu, aos equipos. Esta entrevista estás en patrocinador. O sea, quero decir. Ya, esta entrevista vais en patrocinador. Haberá que falar co bugallo grande que tiveche que aturar o pequeno tamén ali para que deixe un bizum ou algo. E o bugallo grande tamén, que era o máximo xiareiro do Ribadumia. Xa non xoga, ou si, estaba na Unión Dena, pero xa non continúa, ou si. Non xoga. Que xogador nos perdimos, macho, que xogador nos perdimos. Xoga noutros lados. Mira, dixo Catalín que pensaban no Ribadumia cando o Marín firmaba Galácticos un tras outro. Pois creo que o que pensábamos todos. Que era un equipo que... A ver, vou non dicir abertamente. Que se non ascende é un fracaso. Eu digo así. Que pasa? Que este ano tuvo a mala suerte, porque creo que é a mala suerte, de que atopou a un equipo que plantou cara. E que neste caso levamos noso gato a agua. É un equipo que tampouco está, ou un club, mellor dito, que tampouco está na categoría na que merecía estar. No, para nada. Por iso. No, tanto nós como Marín. Eu falo Sí, dos dous. correcto, os dous. Sí. A estatua na Senra, entón, para cando? Ou non che dixeron nada? O sea, Aspas vai ter unha en Vigo, Cheri ten que ter unha en Ribadumia, digo eu. De momento non sei nada deso. Non sabe de negociación, o sea, de cartos po ano, non sabe de estatua. Non saben de Estíbugo, da moto. Ti sabes non saben de Estíbugo. onde está a discoteca La Luna, sabes, ¿no? Ou non sabes? Leváronme. Engañado, ¿no? Engañado. Contáronme que onte a festa da Luna debeu estar ben, porque había un xuvenil que acabou fastidiado, que se lle complicou bastante. Se o xuvenil acabou fastidiado, que en teoría é dos que adoita ter, digamos, hábito, non me imagino a xente que xa non está tan afeita a sair regularmente, non? Foi boa festa, en xeral. Sí, foi boa festa. Pero os maiores estábamos ben, Estábamos nós mirando os pequenos. Ai, quería rescatar tamén aquí contigo, claro, esa baixada ao barro, ese continuar no Ribadumia, ese devolvelo a preferente. Tiña por aquí estas fotos que ademais foron fotos que tiña xa descargadas no ordenador da primeira Copa do Rei que xoga Cheri co Ribadumia. Vaya míticos, Roberto Pazos por aí, Luis Carro de adestrador. É tremendo, parece que pasou máis tempo do que eu creo que pasou. Sí, creo que 6 anos. Foi en diciembre de 2020. Bueno, eso é en Cantabria foi antes, pero por aí, por esas datas. Sí, moito mítico. Sí, señor. Como pasa o tempo, Agora xogando, ascendendo a preferente contra a golada, ou seja, é tremendo. Marcando goles. Marcando gol, ainda que non cho deixe o árbitro. Sí, pero todo o mundo quere xogar o máis arriba posible, pero eu tiña claro que a min non se me caían os anillos por xogar no fútbol de barro como decides vos. Sí, señor. Tsunami, MVP da festa, Eloi Fariña. Hai moitos, MVPs. Hai moitos. Hai algún que creo que está chegando ahora a casa. Así que... Por ahora. Ahora, Sí. Hombre, non é Para mala conectar hora. con esta entrevista. No, ahora Para cenar vendo a entrevista, poñe pro chat igual. Igual reengancho tamén xa esta noite, xa que estamos. Se houbera donde, igual sí. Catalín, Ribadumia, Marín ou os tres de Vigo, Gondomar, Matamá e Xuvenil de Ponteareas. Quen ten máis nivel por cadro de xogadores? O que cree Cheri. Pois do grupo de Vigo non coñezo moito, verdad? Estuve en cos do Matamá na Luna onte, así que
Juego mítico sí que vin, pero vou falar Do do teu libro, que claro que sí, do teu do libro. grupo 5, do grupo 5. Eh, por nombre igual, aparentemente igual se pensaba que o Marín, pero a clasificación está aí. E creo que ahora mismo o mellor equipo fomos nós. E somos nós. Outro nome propio do ascenso, Sidi B, que leva xa 4 ascensos. Sí. Ese tamén é meu persoeiro. Ese sí que che saiu sorriso. Con Parky non tanto, pero con Sidi B saiu che sorriso, Hai que sacarle as palabras a Sidi. Pero é un grande, Sidi é un grande. Non fala moito, pero é desas persoas que queres ter no vestuario e das que sin falar aprendes. Eso é moi importante, ter persoas así no vestuario. Despois xa temos outros personajes que sí que nos dan outra vidilla, pero persoas como Sidi dan moitísimo a un vestuario. Xogou bastante creo este que ano ou que? Como? Compartistes bastante medio campo ou non xogou tanto el? Está xogando central, leva toda a temporada xogando central. Sí, señor. O sea, toda a tempada dicíndote que che coloques ben, ¿no? Básicamente. Básicamente, sí. Qué grande. Onte no campo sabían como ia o Marín? Pregunta Jatalim. Veña, unha das últimas e xa pechamos e deixamos que tamén descanse a resaca, ainda que diga que non ten. Os meus compañeiros non sei, eu non sabía nada. A min cámbianme no minuto, creo que 70 e algo. E aí sí que cando quedan 5 minutos para que pite o final, sí que pregunto como va o Marín. Pero por curiosidade. Pero creo que durante a primeira parte que nadie sabía nada do resultado do Marín. Tampouco nos influía, porque ao final, se nos ganábamos e dependíamos de nós, estaba feito. Pode ser que a última vez que nos vimos ti e máis eu fose en Marín? Pues pode ser, pode ser. Claro. Eu creo que sí, a min sóame, Tens boa memoria. Bueno, depende. Ata que hora, depende ata que hora. A última, preguntar polo Mister tamén, por Fran Blanco, un pouco que significa neste ascenso e como vos motivou, porque falamos moito do Marín, estamos todo o tempo falando do Marín, pero que ao final dende fora pois era o Supermarín. Entón, que o Ribadumia fose digno merecedor deste ascenso, deste campeonato do grupo 5 da Primeira Futgal, pois coido que tamén é para falar un poquinho do Mister. Sí, el no vestuario sempre nos apretou e nos intentou que nos convencéramos de que tiñamos o mellor equipo da categoría. Lógicamente, bueno, en teoría polo que falaron e demais non era a intención ascender, era estar o máis arriba posible. Pero unha vez que empezas a entrenar e que vas ganando, ves que estás aí, tanto Fran, que ten moita culpa, como nós dentro, sabíamos que íbamos a estar aí arriba. Mira, Fran merece ese ascenso tanto como eu que levo 9 anos, ou como Nico Fariña, que mamou Ribadumia desde os 3 anos, ou un que acaba de chegar agora. Sí, señor. Antón. E que foi o primeiro que vos dixestes pola mañá, Anxo e ti, nesa conversación? No, díxome el a min. Que te diga el, mellor. Eu xa sei, ve para que pagades público. Que bonito volver a escoitar a túa voz. O peor é que levábamos prácticamente un ano sen falar. Un ano, dende 11 de maio do ano pasado sen falar por WhatsApp. Eu estaba agardando a ver que pasaba co ascenso. O que é a confianza, porque vamos, o sea, que a voz de Anxo sexa bonita pola mañá. Era ronca, era un pouco ronca, é verdade, era un pouco ronca. A ver, el igual levaba horas desperto. Eu non, eu acababa de despertar. Sí, se queres que está desperta ás 11 da mañá, No, agora sí, agora cambiei de vida, teño novos hábitos. Agora madrugo, ás 10 da mañá estou desperto case sempre. Ai, Cheri, que un placer de verdade, que moitos parabéns por ese regreso a preferente. Home, a pregunta antes de despedir é obrigada. Sí. Un ano máis, non? Ali en preferente no Ribadumia terás, digo eu. Bueno, hai que ver como responde o corpo, pero bueno, eu estou contento.
Creo que si xoga o fútbol, pois vai a ser ali en Ribadón. Sí, señor, Así que- pois oxalá que sí, porque aparte eres futurible 11 galego e a volta de Cheri un 11 galego sería un acontecemento bestial aquí en Fica coa bola. Non vai ter enchufe, aínda que lle guste a miña voz pola mañá, non vai ter enchufe. Cheri, moitas grazas de corazón, de verdade, e parabéns a todo Ribadomia por ese regreso a preferente. Veña, un abrazo grande. Aperta forte, sí señor. Pues aí está, Don Cheri, Javi Souto, Junior, vaya 3 protas, podes colgar cando queiras, Cheri, estamos listos, aí está, perfecto, maravilloso. Despois hai dou as gracias, espectacular, vaya 3 protas, Antón. 3 entrevistas, por primeira vez nun 11 galego, diría eu. Unha hora O que dixen... 12 minutos. Sí, o que dixen de coña non era de coña. Alguna marca para a terceira entrevista, porque isto é un pouco a idea que temos de cara ao ano que ven. Xa sabes, se quere apoiar este proxecto, este contido e quere ter o seu espazo, nos encantados. E, dito isto, A ver, se o quere, que queda... a cousa é que o ano que ven, xa, como é o último, podemos ir anticipando, despois igual cambiamos de idea durante o verán. Non, simplemente esa entrevista de baixar un pouco, pois como dixemos agora, Sí. non, o barro. A idea do ano que ven é manter un pouco que ven a ser o 11 das mesmas categorías que cubrimos agora e a maiores facer unha entrevista do máis destacado das ligas entre primeira e terceira futbol. E obviamente, pois se vai da man de alguén que quera apoiar o proxecto moito mellor. Levamos que hora e cuarto, xestes. Pois mira, temos por diante 9 xogadores do último 11 da tempada e un montón de cosas que comentar. Por suposto, empezando pola portería, onde temos máis preferente norte, xa tivemos 2 protas, pero hai que falar un poquinho do playoff. E no playoff, como segundo clasificado e por méritos propios, con todo o merecemento do mundo, vai estar o Betanzos de Jesús Jurado, o papo do Guillarei que leva na terceira regional el solo 73 goles. Pois mira, por exemplo, esa podería ser unha entrevista... Pero onde está Guillarei? En Tui. Ah, en Tui. Vale. Gañou o Betanzos no García Hermáns 1-0 o Lalín. Xa, ademais, o Negreira caeu ante o Miño, pero bueno, xa fixera os deberes gañándolle o Negreira pasada semana. É verdade que aínda había opcións para o Negreira, pero pois o Betanzos aínda así decidiu pechalo pola porta rápida, gañándolle o líder pola mínima. Antón, Jesús Jurado leva un mes Porteiro menos goleado da categoría. Creo que con eso dicimos todo. Tamén un pouco polo mérito a este fito de ser o porteiro menos goleado da categoría. Porterías a cero. Creo que é a portería, bueno, non sei, estou contando aquí, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 porterías a cero. Que non é pouca cousa, así eses 22 goles recibidos só por parte do Betanzos. Xa destacaba Javi Souto, dianteiro do Dumbría, que dos equipos máis rochosos no aspecto defensivo, e non só pola súa defensa, senón tamén polo porteiro coruñés que está facendo un temporadón coruñés, coido que agora xa igual meterei un triple, pero bueno. Gañou o Betanzos nese partido contra o Lalín pola mínima, co tanto no minuto 6 de Piqueiro, non? Sí. Temos xa o cadro do playoff para que empezará a vindeira semana, non a vindeira fin de semana, senón a seguinte, porque hai copas, hai finais de copa, das que estaremos por suposto moi atentos. Tamén pretendemos ir os xoves a unha delas, non foi falta facer a única que é o spoiler. xoves, así que Non pretendemos facer moito spoiler, iremos a Copa da Coruña, esa final entre o Santirso, outra máis, e o Paio Saco, e así quedaron os cruces, os emparellamentos do playoff. Antela, quinto do grupo segundo, co Betanzos, segundo do grupo 1, Santirso Atios, Ordes Portonovo e Lemos Negreira, é dicir, un dos primeiros 4 vai ascender a terceira e un dos segundos 4 vai ascender a terceira. Falaste xa do ascenso do grupo 6 na primeira, non? Aguanta 3 minutos. Nin iso. 3 minutos aguanta. Nin iso. Xa demos un pouco, xa dixemos que a vindeira semana non vai haber 11 galego, vai haber repaso de actualidade. Agardaremos un pouco para facer os pronósticos tamén, non? Aí faremos os pronósticos. Hoxe, ao final do 11, faremos os pronósticos das copas, non? Creo que é un pouco o lóxico. Veña, pa diante. Por certo, moi ben os pronósticos de terceira, que lle din un
non sei se un 60-30 ou unha cousa así, ou 65-35, e o Arteixo tacatá. Tacatá, Non, tamén non. falaremos disto, non te preocupes. Por suposto E o que Compostela, o compos que lle 90-10, vai aparecer o señor Pablo Trigo a velocidade as costas da defensa do Compos no Pero Boquete de San Lázaro, e xa verás a que se vai a liar. Tivo boas opcións o Compos, tivo boas Sí, opcións perfecto. Sí, sí. para levar o partido. Pois Jesús Jurado, porteiro do Betanzos, que se estrella esta tempada no 11 galego número 150, o derradeiro da tempada 25-26. Imos agora coa defensa, e temos unha futbolista, entón, da Escola de Fútbol Femenino Rosalía, que non é outra que Aldara González. Aquí fixeche excepción con toda, porque en teoría chegamos ata a segunda federación femenina, pero debeuche chamar tanto a atención o partido de Aldarita como a coñecen, que dixeche para dentro. Bueno, tamén que sexa o último 11 galego da tempada implica facer un pouco algunha excepción, eu creo. Neste caso fixémolo, primeiro porque o partido que fai unha tolemia, gaña o Escolas de Fútbol Rosalía 4-0, e sendo central, sendo a capitana do clube, mete un hat-trick, que son 3 golazos. Aí os estamos a ver, ademais con unha repetición e todo mandado, así que perfecto. O sea, que creo que agradecer, obviamente, a Rosalía, que sempre nos manda todo as mil maravillas, con Golazo, rete, con todo montado. Mira, que es un golazo. Último partido en Oira da tempada para o Rosalía. Isto sí que, bueno, agora espero que acaben os goles para comentalo. E vas quedar calado mentres marca goles. No, pues podemos, no, pero seguimos. Que boas repes, Sí, aí sí, como sí. cruza ese balón, No, as no, cadras. meterlle aí dorsal 5 coa fotiño, non sei que, moi ben, moi ben. Que marcou 2 Queda ou 3? Hat-trick. 3, hat-trick. Hat-trick sendo central. Bueno, para ser central xoga bastante arriba, Bueno, pero que pasa? No, nada. 9 goles en Liga. Aí a tes. Aldarita Pero ainda vai a González. xogar o Rosalía o último partido da tempada diante do Antas en Oira. Quedan 2 xornadas. Aquí está. Eu liña na publicación último partido en Oira. Igual era penúltimo. Igual non en Oira. Non sei. O caso, iba a preguntar nada porque nada, pode ser segunda ou terceira as clases de fútbol feminino Rosalía, pero non pode ascender porque ascende só unha, que é o Victoria B, que como ascendeu o Victoria A, pois tamén ascendeu a Victoria B. Entón, bueno, non ten esa opción de ascenso ao cadro Ourensán. Vale, o sea, tamén ascendeu o Vitoria B porque quedou primeiro con 74 puntos. Pero claro, como subiu, vale. Era arrastre a inversa. Xóganse o playoff na última xornada ou algo así. Non é o último exacto, xóganse o playoff na última xornada, Díaz Coolmart. Bueno, na Federación pon que non hai playoff. Pero en terceira federación non descenden 2. O subir o galego de terceira ref creo que sube outro, Díaz Coolmart. Pois hai que preguntarlo, Hai que preguntar por aí, Aldara, claro, que se estrella esta tempada no 11 galego 150. Claro que, a ver, que máis queres dicir? No, claro, precisamente, a subir o galego da terceira. Pode ser o arrastre inverso o que estamos falando, sí. Eu lin iso, Díaz Coolmart. Sí. Ao final, que ben preparamos os programas, Jatalim, é unha animada. Oxe non hai guión, así que Oxe, que cando facemos as excepcións non hai guión. Claro. Imos falar, Aldara González, grazas por suposto a Rosalía, por todo en xeral, sempre mandándonos goles, facendo un traballo espectacular por o fútbol femenino en Ourense. Falaste de Xaco Calvito Cheri, sí, ides poder recuperar a entrevista aí no YouTube en canto a recuperemos. Agora estamos co resto do 11. Non sei como sería o suposto playoff porque solo hai un grupo de primeira femenina. Pois non o sei, non teño moita idea. Falando de primeira, central, do medio, falamos con Cheri, un dos adestradores Baxer do Arzúa, que tamén ascendeu, para menos dende aquí. Xa vos anticipo. E falta outro ascenso, o do Matamá, que Cheri coincidiu cos do Matamá na luna. E aquí temos a Alex Defran. Aí está, Alex Defran, que marcou 2 goles do partido decisivo do Matamá. O calendario que deparara ese Gondomar xuvenil de Ponteareas, que podía ser decisivo, por certo, cun ambientazo, nas gallandas, nas gallandas de Gondomar, coido que o campo. Aí está, Defran, que marcou 2 goles na vitoria ante o Rivera, pois o Matamá, o Matamazo, igual que o ano pasado, pois está de volta, entón, está de volta na preferente. Aí está, mira, no Rostal, que venceu o Matamá 0-3, e aproveitou ese picazo xuvenil de Ponteareas que tiña que ganar, perdeu de maneira clara e contundente, e o Atlántida de Matamá regresa pola vía rápida
a preferente. Sí, señor, 27 goles de Manu Martínez, 10 de Defran, iso sí, 5 deles de penalti, por exemplo, o desta xornada que marcou 2 e un deles foi dende os 11 metros, o equipo de André González, líder durante case todo o curso, man a man, ese man a man final co Gondomario Xuvenil de Ponteareas que terá que buscar o ascenso no playoff. 5-1 caeulles o Xuvenil, di Joel. Aí está o gol. Para ser central ten boa pinta para definir penaltis, o bo de Defran, nada, quería pechar esta intervención de Alex Defran. Primeiro, por suposto, parabenizando a Lantia Matamá polo seu regreso. Ademais, un club que sempre tratou moi ben a Figa Coabola cando foi o do Matamazo en Valdeorras, que tiña que pasar, espectacular, tal. Dicindo, por suposto, unha aperta dende aquí o sobreñísimo que é Defran, porque é o tío de José Valtierra, unha aperta dende aquí a José Valtierra. E quería contar eu que o seu irmán, Guille, Defran, deixa a Londres, porque, parabéns, aprobou unha oposición. Aprobou a oposición á policía. E simplemente, pois, Guille de Francisco Franco aprobou a oposición á policía. Esa era a forma que quería, pois nada, acabar a intervención. Parabéns ao Atlántida Matamá polo ascenso. Non lle fixo gracia, Antón. Non era mal chiste. Xa fixemos o chiste pola mañá. Pero non público. Bueno. Como dis que se chama? Quen? Alex ou Guille? Guille. Guillermo de Francisco Franco. Os dous chamas así, de feito, pero vamos. Que un deles vai ser policía. E o outro, de momento, non sei. De momento estará de resaca, supoño, se estaba na luna. Sí. O portero do Matamá debe medir 2 metros e pico. Menuda chosca do Gondomar. Pois Alex Defran e o Matamá que están de volta na preferente, igual que o Ribadumia de Chile. Moitos parabéns ao equipo de André González. Rematar neste espazo que lle digamos un pouco hoxe ao noso fútbol de verdade. Tamén estará a estuda despois, pero bueno, xa o digo aquí. Non entendo por que o sorteo de todas as fases de ascenso vai a ser os xoves. Sí que, vale, entendo moi ben o tema de recursos, reclamacións, alineación indebida, o que querades, non me contades milongas, que ata os xoves non sexa o sorteo, pareceme bastante... Bueno, non o entendo moi ben, a verdad. Hai que dar reivindicación de Antón Vieites e agora hai xente que confunde moito os dous equipos do que acabamos de falar e do que imos falar agora. E como que os confunden. Matamá, sí. Alertanavia, Matamá, pois tamén como un pouco o reflexo, non? Como ese recoñecemento a tempada que fixo Alertanavia, que foi quen de manterse, pois temos a Javi Corbillón, que pon o porro 2 no primeiro 11 da galego da tempada. Desta tempada puxo a primeira aparición e agora neste último pois pecha coa súa segunda aparición no empate do Alertanavia 3-3 no Carballo ante o Atios, marcou 2 goles e bueno, eu creo que un pouco para, como digo, non? Eses méritos que tivo o Alertanavia ao conseguir a permanencia xa non nesta xornada, senón en anteriores, con xornadas da Bondo, o equipo de Adri Rodríguez e un temporadón. Ademais van xogar a final da Copa de Pontevedra esta fin de semana contra o Porto Novo. Sí. Vai ser a novena tempada na preferente do Alertanavia, o cal ten moito mérito, e primeira final da Copa de Protección de Pontevedra, e hai lea porque sempre nun estadio top. O ano pasado foi en Pasarón, bueno, sempre non, que eu fun a unha precisamente nese estadio. Sempre non, pero bueno, se hai disponibilidade buscan que haxa aí un tal, pero este ano non sei se por temas políticos ou por que foi, pois vai ser na Seca de Pollo, a final. Só hai que ver os comentarios de xogadores do Alertanavia na publicación da Futgal para decatarse de que non gustou demasiado a decisión de que a final da Copa de Votación de Pontevedra entre Alertanavia e Porto Novo sexa na Seca de Pollo, pero ese vai ser o escenario e veremos quen levanta a Copa, temporadón de Javi Corbillón. Haberá que ver os goles. Domingo, 5:30, final. Hai que ver os goles os dous semellantes, entrando e atopándose un pouco o balón nese carril esquerdo. Para dentro. Voz central zurdo, Esto era 0-1 no minuto 30. Esto era 0-1 no minuto 30. Mira, esta rep aí, como lle chega o balón, vai para dentro, pase rede. E 5 minutos despois. Que festexes as túas repes, Mira esa rep aí, como a fixen, que ben a fixen. Dome méritos, sí. Mellor non falar do que Bueno, da igual. No minuto 35, 5 minutos despois, 0-2. Do que festexo eu, vale.
No, de que festexa a xente por aí das súas repes e cousas, e así. Vamos a conversa que tíamos onte pola noite. Vale. No, pensei que estabas falando do que dixeche no último 11 de que tiñas claro que equipo querías que No. descendese. Vale. Pensei, Por aí non me busques que non me vas a topar. Non me vas a pensei topar. que buscabas ese. No. Vale. A edición é top, Diadre Barraca. Non era fora de xogo 0-2. Tire liñas, Antón. Será por posible playoff. O Atios pitaronlle ben esta semana. Como foi o descenso en preferente o grupo 2 ao final? Agora comentamos que tamén temos un xogador por aí que está involucrado. Probando derbi Matamá Valladares. Creo que me preguntou Adri que onde me vía esta fin de semana. Por aí antes que Matamá Valladares, Matamá Alerta Navia tamén. O Penedo de Mo, que está de volta na preferente. Isto é o Penedo. Isto é o Penedo. Matamá o é. Claro. Matamazo e Alerta Naviazo aí con Javi Corbillón, ese 3-3 no partido Tolo no Carballo entre o Atios que vai xogar playoff, lembrámoslo cadro. Mesma eliminatoria do ano pasado. Santirso Atios. Mesma eliminatoria que o ano pasado. Eu non me lembro se vale o empate, non? Sí, aquí vale empate. Pasa o mellor clasificado en caso de empate na prórroga. Correcto. Na final... Na final, sempre que sexan de Cambados Beluso. Cambados Beluso, penaltis. Claro, entón, na final sí. non. Na final, Cambados Beluso. É que eu tiña esta pregunta, porque o ano pasado non houbo, houbo penaltis. Cousa que non entendemos en Fico Cabola. Claro, o ano pasado o Beluso... Sí, non, pois hai penaltis. É que era algo que reivindicamos o ano pasado. Bueno, reivindicamos dúas cousas. O tema dos penaltis e o tema de que non se limpen cartóns. Sí, é verdad, non houbo penaltis, é verdad, claro. O sea, por que non pasou o Beluso ano pasado que tiña mellor clasificación? Sí. Non entendí moito. Olemos Negreira pinta follón, dixo Jatalim. Subeu Cambados a penalti. Sí, diso lembrome que despois viu aquí Jacobo e empezou toda a plantilla a facernos así porque non contábamos con eles nos prognósticos e estivo maravillosa aquela conversa. Pero non me lembro eu de por qué... O sea, por exemplo, nestas primeiras roldas non hai mellor clasificación na tabua, entón. Pois ten que haber penaltis, senón é un pouco... Antela Betanzos empatan a 0-0 os dous partidos e hai penaltis. Sí. Non podes mezclar dos grupos distintos e basar na clasificación. Pois non o entendo, porque despois para facer o arrastre sí que xuntas dous grupos. A Federación Española de Fútbol todos os playoffs sí que vale... Non podes mesturar dos grupos distintos e basar na clasificación, pero o equipo que depende do arrastre é o Cented porque ten menos puntuación que o Sigüeiro no outro grupo. Que o Sigüeiro ten 40 e o Cented 33. Pois se non podes pôr unha cousa, ou podes par dúas ou non sei. Non sei, bueno, non me quero quentar porque a mellor nin o sabemos. E outra cousa, Pablo Prieto, que lle seguín onte no Instagram, na conta de Fico Cabola, nos devolveu o follow. Se pode devolvernos o follow, por favor, señor presidente. Señor presidente, 7.500 seguidos, sí. Creo que por un máis vai a pasar. Sígame vostede, señor presidente da Federación. Eso non é enfrontamento entre eles, depende de cada liga. Bueno, non sei. En fin, falamos da terceira, falamos desa eliminatoria no novo municipal que levou o seu favor con vantaxe en marcha o Atlético Arteixo de Posi despois de vencer 0-1 novo municipal cun gol de Pablo Martínez do ex do Polvorín. Gañou o Atlético Arteixo. Imos escoitar un pouco o que dixeron ambos adestradores no Galicia en goles con Andrés Rivas despois do partido no novo municipal. O estradense tivo moitas opcións, pero moitas. Non digamos das que son gol si ou si, pero si moitas chegadas, moitas ocasións, moitos tiros a porta, moitos corners. Pero, bueno, os dous adestradores falan dos méritos do seu equipo e creo que quen soubo aproveitar mellor o seu momento foi o Arteixo, porque no momento no que mellor está ten dúas ocasións e a segunda vai para dentro, que é a que marca Pablo Martínez nesa acción, tíralle un túnel moi bo, toca Adri Otero cara atrás, coido que é, hai un disparo dende a frontal, o balón chega a dereita, e hai un centro, e de primeira remata moi ben Pablo Martínez, marca o gol da vitoria, despois souberon sufrir. Bueno, isto é o que din tanto Manuti primeiro como Posi despois, logo dese estradense 0 Atlético Arteixo, un que lle dá vantaxe ao equipo arteixán na volta a vindeira semana en Ponte dos Brozos.
Creo que xogamos un moi bo partido, perdemos 0-1, é o que hai. Sacamos non sei cantos correns a favor, eles deben sacar un, moitas faltas laterales, moitísimos tiros a porta, moitísimas chegadas, bueno, non finalizamos. É un golpe anímico moi duro. Ese gol cando Arteixo, non sei, teño que ver as estadísticas, pero creo que ten unha ocasión, nos 6 ou 7. É difícil de gestionar, falámoslo antes do partido, falámoslo no descanso, oye, que está moi ben, que estamos xogando ben, pero como se poñen por delante hai que ter tranquilidade, porque un 0-2 nos mata a eliminatoria. O que dominara mellor os seus momentos malos nas eliminatorias era o que máis posibilidades ia ter de pasar, e creo que eso, bueno, nos encontramos ben eses momentos malos que tivemos, e bueno, pois estivemos mellor e sacamos o partido. Que estivemos, creo que ao principio da segunda, con lesión de Fabio e todo, pero estivemos moito mellor ata o minuto 20, tivemos varias ocasións, e bueno, creo que estivemos mellor, dominamos, metímolos atrás, tivemos ocasións, e bueno, pois fomos merecedores dese gol, e despois supimos controlar o partido para levalo. Controlar o partido para levalo, unha mágoa esa lesión de Fabio, que non tiña claro de se vai poder volver a disputar minutos con o Atlético Arteixo no que resta de tempada. Tamén, lóxicamente, hai que ver se clasifica para a final, e tamén para unha suposta final estatal, se chegaría a Fabio, unha aperta forte dende aquí por esa lesión. Tamén na entrevista con Rivas, Manuti fala dunha polémica na que non sei se é o último home, creo que non sei quen é, quen fai a falta, e o colexiado saca fora da área, e non lle saca o cartón vermello. Bueno, hai unha medio polémica, podes ver o resumo dos compañeros do Enxogo. Ao final 0-1 gañou o Atlético Arteixo, e Pablo Martínez, pois que pola importancia que ten o gol nesa eliminatoria merecía estar aquí neste 11 galego número 150. Inciso, para contar que Kiko, o guardameta do Burela, que é un fenómeno, acabanos de mandar ao Instagram unhas fotos de como tiña o seu dedo dende o partido do Negreira, e dende esa non adestrei ningún día de porteiro, só pos partidos. Bueno, as fotos, o dedo e non un dedo, ten vida propia, e bueno, un pouco como a cara de Benítez, de hinchado que está. É o exemplo que se me ocorre. Acabo de velas. Unha aperta para Benítez. Falando de Benítez, falamos do equipo favorito de Jatalim, que non é outro que o Real Club Deportivo da Coruña, que está a só unha vitoria de regresar á primeira división. E para min o MVP da tempada, xa o dixemos na primeira aparición que tivo no 11 galego, non é Jeremai, é Mario Soriano, que pon o por 2, está facendo un auténtico temporadón o Joker nesa vitoria, nesa remonta en Riazor por 1-2, por 2 goles a 1, mellor dito, adiantouse o Andorra nunha mala primeira parte, e finalmente con ese golazo de Mario Soriano, que en quen axita o avispeiro, un zapatazo dende a frontal. Estivo moi ben Villares tamén, que cumpría 200 partidos. E logo entra Zaca, e outra vez os cambios de Hidalgo, outra vez outro gol despois dos 75, o Depor, se o ano é este, tamén é por cousas así, por remontar partidos, por moitísimos goles despois no último cuarto de hora dos partidos. Marca un moi bo gol Zaca, aínda que a defensa do Andorra miau, sobre todo no saque de banda ese que deixan só a Vilen Songo, que é quen centra, controla a Zaca e para dentro, e 2-1 o Depor. Está só unha vitoria despois tamén da derrota do Almería contra o Las Palmas o sábado. A sección deportiva de Abanca, dixo Jatalim, cooling break, dixo Adrián Rodríguez. Vemos a clasificación con esa vitoria do Depor, pois 74 puntos, o Racing por certo xa ascendido, o Racing de Santander, parabéns a Damián polo ascenso esta xornada con esa derrota do Almería. E nada, a Valladolid, entón, se gaña o Depor de novo na primeira división. A Pucela. Antoni Hidalgo na primeira non come o turrón, xa veredes. Mira, outra cosa que quería decir, de Hidalgo falouse, pero vamos, de absolutamente todo. A única persoa que vin defender a Hidalgo foi Antón Vieites, e simplemente porque xogaba feo, e Antón os que xogan feo bancaos moito. O sea, No, vale. Xa un partido de subir a primeira división, que eran 2. Pero que hubo treitos a tempada nos que nin sequera era resolutivo do resultado. O sea, nos que a xeira do Depor nin sequera sacaba vitorias, e aínda así, neste último treito, para min Hidalgo ten un mérito brutal, porque se marcas tantos goles dende os 75 ou 90, outro día co cambio de Stoikov, este fin de semana co cambio de Zaca,
algo de incidencia é evidente que dende o banco está a ter Hidalgo, que ademais está xa en modo showman. O sea, ti bicho o TikTok que subiu hoxe o Depor de como fan as palomitas no microondas, esa Hidalgo, boom, Que sí, pero que non é doado nun deportivo coa xente que ten apostar por Vilensongo, non é doado no Depor, que Germán non estivo ben en moitos momentos da tempada, e o Depor está segundo, e Mella leva sin xogar por a lesión moito tempo. Non é doado, está segundo a 3 puntos da primeira división. E a tempada de Mario Soriano é unha auténtica animalada. Eu non sei o das lentes vermellas, non sei, pero logo vexo competir a Marcos Llorente e a Mario Soriano, que son do mesmo perfil, e digo, non sei se é por iso, pero que animalada, porque o primeiro susto a nivel físico foi esta fin de semana que tivo que ser recambiado porque sae medio mancado Mario Soriano, logo xa dixo Hidalgo que estaba ben, que eran boas sensacións. É unha altolemia, o sea, xogar os 40 partidos prácticamente sen perder minuto, sempre a un ritmo físico brutal, cun tren inferior de meterse en loitas con 3 xogadores e sair vencedor mal a ser un perfil baixiño, o gol que marca é unha barbaridade, o sea, Centenariazo está, non sei se viche a súa conta en Twitter, está cobrando facturiñas unha tras outra de toda a xente que dixo que Mario Soriano non tiña nivel para xogar no Depor. Xa no ano no Eibar, o sea, era unha locura. É un xogador espectacular Mario Soriano, e seguro que vai ser, se continúa no Depor, importante na primeira división. Jeremai a ir ao Mundial, eu podo chegar a Marte tamén, como lle cega o odio ao amigo Jatalín. Así que parabéns ao Depor, que está unha vitoria de ascender a primeira división, e se ascende, pois aquí haberá contido e algo que contar. Pois haberá contido. Se ascende. A ver, creo que todos temos ganas de un derbi na primeira división, Creo que moitos. todos os galegos temos ganas dese partido. Moitas. Imos co extremo dereito, barro pa casa un poquiño. Porque cando chega? Porque non chega. Non bicho chío do que vai facer o presidente do Club Deportivo Estepona despois de salvar a categoría. Bueno, eu levo chegando toda a tarde, non entrei nas redes sociais. En fin, paga unha viaxe por aí, entón non sei cando ven. Claro, a Europa, onde van? Non sei, ao Caribe, creo. Ever Pena, salvouse o Estepona. Non leva acompañante. 800 euros, se queres ir de acompañante. Oye, non é tan caro, todo incluído. Todo incluído. Eu que sei, bro, non sei. E tampouco sei se explica que agora ten cartos para cometer tal. Tampouco sei se son 800, te díxeno así de coña, de brincadeira, ¿no? E tampouco sei se poden ir acompañantes. O Madrid C ia arrasar, dixo Anxo. Leiva, convocado co Madrid C, marcou unha ida e convocado co primeiro equipo do Madrid. E baixou a xogar co CEP. O sea, eu dicía antes da eliminatoria que cuidado. Bueno, a cousa, salvouse o Estepona de Ever Pena, que chegou na segunda volta. O equipo estaba a 14 puntos de lograr a permanencia, e aí está, salvado o Estepona, cunha moi boa contribución de Ever Pena. Pide uns pases e imos ao Caribe. Leiva o cantante, ese xusto. Gañou 3-1 no partido no Muñoz Pérez e marca o primeiro e un golazo de Ever. A de Norito, pero a inversa. Para dentro e coa zurda, e bueno, nun estadio Muñoz Pérez a reventar, 33 puntos na segunda volta e no play-out eliminando todo un Real Madrid C, que ademais estiven vendo aí en nas contas estas de gol... Como é? Gol sin bar, gol sin bar e esas cousas, que co descenso do Madrid C non sei cantos filiais arrastran para baixo, o sea... No, arrastra ao Alcorcón B na terceira madrileña, pero que na terceira madrileña, con todos os arrastres que houve, descenden 7 equipos. O sea, unha animalada. Así que, bueno, non vou ser eu quen chore polo Alcorcón B, polo Madrid C e compañía. Vamos, de feito merecidísimo do Estepona e temporadón esa segunda volta. Estaba adestrando co Somozas, Ever Pena, que se enfundou a camisola vermella e axudou o Estepona a salvar a categoría. Un temporadón dos de Manolo, dende que chegou Manolo Sánchez, para salvar o Estepona, e veremos que acontece a vindeira tempada, pero Ever tiña que estar neste 11 porque a segunda volta é unha maravilla, ademais é a primeira aparición. Falamos dese descenso na preferente grupo segundo. Quen o evitou, alo menos o directo, foi o Cented, con 2 goles de Edu Otero. É un auténtico chicharro. Entón estaba... Para mí son os 2 mellores goles das fin de semana. Aí está, no Iago Aspas Juncal gañou 1-2 o... Iago Aspas Juncal, sí, non? Gañou 1-2 o Cented ante o Moaña. E o Cented, aí o vedes, queda na 14ª posición con 34 puntos, que antes dixen 33.
Pasa que no grupo primeiro o Sigüeiro ten 40 puntos, polo tanto, xa contamos, o descenso da Sarriana en cadea provocaría o descenso do Silva na terceira, e da igual que o Silva vaya po norte, po sur, da igual. A cousa é que baixa o 14º en caso de arrastre con menor puntuación, entón ese é o Cented. Así que ánimo a familia choqueira, que xa está descendida matemáticamente, e o Cented, para salvar a categoría, para evitar o descenso, precisa que o galego do playoff da terceira, é dicir, Compos, Vilalbés, Arteixo ou Estradense, logren eliminar o catalán na eliminatoria final polo ascenso e ascender a segunda federación, e así non descendería nin o Silva, nin o Cented, nin moitos máis equipos de aí para baixo. Colgou as botas Mauro Nores. Honor. Marcando. O choco que desfeita. Honor. Porque Mauro o gol Nores. do Moaña foi de Mauro Nores. Edu Otero, que, bueno, cando firma o Cented, pois firma un dianteiro contrastadísimo na preferente sur, un goleador para días como este, para depender de outro equipo, pero polo menos evitar o descenso directo no Iago Aspas Juncal. Mira de isto. Que animalada o control. O sea, o control aí arriba é unha tolemia. E onde a pon, tío. Mira, bueno, o sea, é un gol de videoshow. O sea, é unha animalada de gol. É unha barbaridade de gol, sinceramente. Este é o segundo. Claro, facelo tan bonito era imposible, Antón. Sí, pero bueno, gusta a xogada dende atrás, que tocando aí colectivamente, tira moi ben o desmarque, e tamén un moi bo gol, picando por arriba o porteiro do Moaña. Aí está, o segundo tanto de Edu Otero, que merecía, lóxicamente, estar neste 11 galego 150 de reiro da tempada. Probablemente roubamos algunha aparición durante o ano, pero, bueno, a tempada pasada tamén é certo que entrou bastante o amigo do Otero. Imos recrearnos unha vez máis con este merece gol. a pena, Faga a pena, 1000 veces. Que control arriba, dificilísimo, xirándose a reviravolta coa zurda e para dentro. É un gol bestial. Ademais é que controla cunha e marca coa outra. Non ten ningún tipo de sentido. Animalada de Edu Otero. E imos pechar o 11 galego 150 coa terceira aparición. Terceira, por 3, con máis anos que Matusalén. Terceira aparición do amigo de Madialevo, do amigo de Antón Vieites, dun tipo familiar, don Rufino Familiar Sánchez, porque, señoras e señores, a Unión Deportiva Ourense está unha eliminatoria de ascender a Primeira Federación, que non é pouca cousa. Aí estés. Queres seguir histórico. soñando, Unión Deportiva Ourense, Antón? Déxanos seguir soñando, sí. Bueno, ambientazo, máis de 4.000 persoas no Couto. Gustoume bo Couto, sí, domingo 5 da tarde. Gustoume moito o partido, a verdad, creo que saiu moi decidido en Deportivo Ourense. Despois tivo uns minutos dubitativos, onde un non vía claras cousas, empatou daquela maneira, tamén hai que dicilo, con gol con moitos rexeites, o Reus, e despois nunha transición brutal de Hugo Busto. Sempre que vou decir Hugo Busto, digo Hugo Burcio, na cabeza saeme Hugo Burcio, despois Hugo Busto, pasoume, claro, no mesmo fin de semana crucei os dous, imagínate. E o gol de Justi para a tolemia do Couto, pero que Rufo marca o primeiro, e fai unha manobra tremenda no segundo para deixar precisamente ese espazo que aproveita Justi para facer o 2-1 definitivo. E a Cuenca. Antón Vaso Couto di Jatalín, Claudia Iglesias di Honor. A Cuenca. Madialevo, eu aínda non recuperei a voz. O narrador deulle un toque ese partido, a recarallo, non sei escribir hoxe. Este o reel que montou Antón Vieites, ademais, coa súa narración, que lle quedou bastante ben, por certo, do gol de Rufino Familiar Sánchez, e tamén... Gustouche? Sí. A min as túas narracións poucas veces non me gustan. Ahora non tal que le vas a darme unha palmadinha na espada dende vamos. Porque últimamente preciso as máis eu. Ti estás coa autoestima moi subida, estás prime. Xa tes de sobra quen che dé palmadiñas. Este o reel que montou Antón e ademais, como digo, a foto da dereita é onde ten que ir, como decía Antón, na seguinte eliminatoria no Deportivo Ourense con Quense, a Cuenca, e como son casas colgantes, como son dous terceiros, no caso de empate haberá penaltis. Ida no Couto, volta en Cuenca.
Ahí pasa atrás Manu Núñez. Ese remate. Rufo. Gol. Gol. ¡Vamos! Gol da Unión Deportiva Ourense. Rufo, que chegou para estas citas nunha xogada a un toque. Qué grande, Antón, que grande Rufo, que grande Unión Deportiva Ourense. Como vedes, quedou a cámara sen batería, pero ninguén notou que cambiara de webcam, ninguén. Dixo por aí Martincito Carrilea dixo Leandro dos Santirso mereció unha mención co gol e asistencia contra o Vitoria. Pois, Ademais é juvenil, non? Creo. Pois sentímolo. Pero que pasa é que como xa... Pedimoslle perdón ao xoves en Riazor. Correcto. Como íbamos a estar en Riazor os xoves, Pois iso, atacando Faredes repasa a actualidade. Creo, segundo as contas que teño eu, que os playoffs rematan o domingo 21 de xuño, por tanto, ata o lunes 22 de xuño, aquí estaremos... Como? Contando. Como? Contando. Quedan 1, 2, 3, 4, 5 luns. Quedan 5 luns. Que dis, hombre, que dis? No, Eu xa dixen algunha vez que a min non me importaría algún partido destos barro de mundial meter o directo e empezar aquí a desbardallar. Enganchar xa o ano que ven xa. No, o sea, enganchar de xa coa Galicia do Mercado, como dimo de. No, logo vamos a descansar dentro 22 de xuño. Mira, vou mirar a cámara. Eu 31 de agosto. Aseguro-vos que non vai haber 5 repasos de actualidade, vamos, a non ser que os faga Antón Vieites solo, xa vos digo eu que non vai haber 5 repasos de actualidade sos. Directos do Mundial. A cámara empezar a falar, pasa que se teñen que facer figuritas estas cousas que fan Canva outros que manexan mellor o Canva. Directos do Mundial Sur, xa ben Foderanxo, enganchaches coa Galicia do Intercap a traballar, dixo Adri Barraca, daredes porcentaxe da promo de preferente. O luns que ven. A vindeiro luns. Hoxe vamos dar os porcentaxes das copas. Pero primeiro imos contar como quedou o 11 galego. Repasámoslo. Jesús Jurado do Betanzos na portería, Aldara González do Rosalía, Alex Defran do Matamá, Javi Corbillón por 2 do Alerta Navia, Mario Soriano do Depor por 2 tamén, Edu Otero do Céntez, Pablo Martínez do Arteixo, Eber Pena do Estepona, Javi Souto Exalta por 2 do Dumbría, Rufo Sánchez por 3 da Unión Deportiva Ourense e Junior do Canto, caboverdiano do Burela. Cabo Verde, Alemania con Junior de comentarista. Cuidado que unha boa idea, protagonista do bazo da xornada con el huevo de la abuela. Así quedou. E votamos un club pro no descanso. Que estaba metida aí a festa ainda do Ribadumia. E votamos un club pro no descanso, sí, señor. Máis cousas que temos que ver, por exemplo, este gol de Iván Capelo. O ranking de goleadores, cando estivo aquí Iván Capelo, estaba a 3 de Fito Periale e marcou 3 esta fin de semana. Este é un golazo, pasa que xusto a cámara de TV debeu coller algún calvo na bancada ou algo e confunde o balón coa bancada. É que ti se meras a primeira fila do San Pedro. Hai 4, entón claro, debeu confundir aí a cámara inteligente robótica de TV e colleu un calvo polo tal, confundiu uno co balón. E non se ve ben o gol de Capelo, pero un golazo, marcou 3. E claro, marcou 3 e quedou empatado como máximo goleador do grupo 2 da preferente con Fito Periale do Lemos. Que pasa? Que como Fito Periale do Lemos non xogou onte contra o Pontevedra B, que perdeu 2-3 o Lemos, ten un partido menos, por lo tanto é mellor como se di? Mellor promedio goleador. Por partido, efectivamente. Entón, ou por minuto, ou por hora, ou polo que queiras. Entón, pois nada, Fito Periale, máximo goleador, ainda que os dous empatados a 23, por riba de Iván Capelo do Vilalonga. Capelo, precisamente... Que? Capelo, precisamente, é o que non teñen. Capelo, claro. Un Austria-Jordania o 17 de xuño a 6 da mañá. Estaremos por aquí, fica coa bola. Prohibido calvos na primeira fila, por favor. Un operario de TV que diga non, por favor. E o 18 de xuño ás 4 da mañá Uzbekistán, Colombia. Era no que estaba pensando eu, a verdad. Era xusto a idea que tiña de verán na cabeza, era xusto. Levo semanas dando tema con os partidos charca do Mundial. Crédeme que eu estou tentando eso. Pero non pasa nada, pero ti colles unha cámara, descargas OBS e colles a Jatalim ou a Madialevo, a quen lle apeteza vir aquí a contar uns contos e montades un directo. De ti que faz, entre tanto? Eu, descansar.
Estou canso. E despois un GeoGuessr de Colombia. Pois mira, tampouco é mala opción. Capital Bogotá. Capital Bogotá. Que máis? A ver, 1:51, a ver. Estou apuntando as copas. Primeiros adestradores. Primeiros adestradores tamén queres eso, vale. Pois mira, aquí están os adestradores deste 11 galego número 150. Deixademe primeiro poñer a Antón por aquí. Temos a Bruno Gómez do Antela. Isto non houve votación, o sea, fomos nós, así, directamente. Bruno Gómez do Antela porque está en playoff. É verdade que o partido... 48 anos despois. Que non é pouco. É verdade que o partido contra o Portonovo foi medio biscoto, así, unha especie de Celta Córdoba, no? 0-0 que lle valía os dous, e que debutou, por certo, no Portonovo un porteiro cadete, que como non me xogo nada, din que é moi bo, por certo, non sei como se chama agora o rapaz, pero din que é moi bo, pero é curioso, non? Que é un partido no que podes quedar segundo ou terceiro, pois convoques e fagas debutar a un porteiro cadete, e iso fala de que non xogaban moitos dous equipos, que compate co puntiño valía lle ambos, pero ainda así é unha tempada histórica pro Antela, mellor tempada da súa historia, e Bruno Gómez pois tiña que, como non entrara nunca, pois tiña que estar neste 11 galego 150 para recoñecer a tempada metendo o Antela de novo nun playoff de ascenso 48 anos despois. E outro, como lle demos bola con Defran o Matamá e tamén o Ribadumia coa entrevista a Cheri, pois tiña que estar aquí Diego Castro, que tamén ascendeu a Arzúa, empatado a puntos co Calo, pero Arzúa de novo na preferente despois dese tema de impagos, non impagos, A unha puntos tempada... co Club de Mar, perdón. Perdón, sí, que dixen Calo, correcto. Co Club do Mar. Impagos, non impagos, que tiña dúbidas o Concello de se a directiva iba a responder, pois finalmente o equipo de Diego Castro, que é o adestrador tamén neste 11, ascende o Arzúa a preferente. E por certo, que do Calo, dixen eu, bueno, seguiu a historia do Calo que vai xogar playoff a preferente por primeira vez na súa historia, ou que vai xogar algo así dixen, e que me correxiron, estou buscando aquí o chat, dun tal Raúl que me correxiu, pero aquí non vexo agora ningún Raúl no chat. Sí, que na década dos 70 xogou máis veces Sí, o... que xogou na preferente. Entón pode ser que sexa o primeiro playoff do club da historia de ascenso a preferente, pero que na preferente se xogou algunha vez. O Calo xa xogou en preferente, dixo Jatalim. Charlas sobre a guerra. Antón anotando as copas, a mí ponme un Brugal cola, di Jatalim. Vale, sí, claro, as copas. Calo ou falas? Calo ou... Sí. Vale. Sí, Be Quiet, ¿no? Sería. Be quiet. Vale, hai dous copas que non remataron. Copa Delegación de Vigo, que están nas 16avos de final, e a Copa de Lugo... Esa non conta, non? Non, esa non é a máis antiga de toda España, que non conta para nada e non sei que. A Copa de Lugo, que están en semis, Ribadeo, Atlético Escairón e Monterroso Guntín, que van a ser esta fin de semana. E como non hai final, pois nada. O resto sí que están nas finales. Están todo o resto de copas, menos a de Vigo, que xa gañou o Valadares. Entón temos 1, 2, 3, 4, 5, 6... Que a de Vigo non conta, cojone. Como que mes me da a mí que eu saio isto e meto todas. A de Vigo non conta para a Supercopa. Vale, pero que me da igual, pero vamos a facer o pronóstico. Pero se facemos o pronóstico dunha, facemos o pronóstico de todas. Guai. Hai 7 finales. Hai outra que non conta porque é a Copa Deputación de Lugo da segunda e terceira regional. E logo non sei se xogan a outra cousa ou que, pero bueno, empezamos por esa. Xermade Ferreira. Dende todos os partidos que viches do Xermade e do Ferreira, quen crees que gaña? O Ferreira. Bueno, eu o Xermade. O California e o Louisiana, esa broma hai que facela sempre. Louisiana. Vale, xa entendí. A ver, arranca, amigo. Un poquinho de porfa. A ver, un poquinho, va. Vamos, tío. Ourense, Monterrey, Céntez. Céntez. Eu creo que tamén Céntez. Ferrol, Cultural Maniños o Val. Vai gañar o Cultural Maniños. Eu creo que Cultural Maniños tamén. A ver, ó. É que é verdad. Responde ti antes. Copa do Sar, Arzúa, Negreira. Negreira. Arzúa. Copa de Pontevedra. Sálvase o Maniños, díjate. Portonovo, Alerta Navia. Mira. Espérate, que hai que facelo ben para subir o reel. Portonovo, Alerta Navia. Vale. Pero vas a subir un reel listo. Espera que me peino, tío. Espera que me peino. A ver, ti crees que está a xente do Ferreira pendente de se poñemos... Cal era outro equipo? Que xa non me acordo. Xermade. O Xermade. A ver, repite, veña. Dende o principio? No, home, o de Pontevedra. Portonovo, Alerta Navia. Con todas as queixas que hubo polo campo, Alerta Navia. Portonovo.
Copa de Coruña, porque íbamos a estar aí. Puf, esta doime. Sí, San Tirso, Paio Saco, Riazor, xoves, 8:30 da tarde. É que o Santiso xa gañou moitas. Josiño tócalle levantar unha copa co Paio Saco, así que Paio Saco. Paio Saco. Repite que non rematamos. non se escoitou. Paio Saco tamén. Aí, ben, Instagram manda e non a túa E ademais, non só creo, tamén quero, vale? Pero isto é silencio. E por último, Por favor, desvela quen querías que descenderan. o Victoria. E por último, No, no. pero porque o resto de clubes son vilas importantes, joder. Ah, vale, o sea, Perdón, pero bueno. non ten que ver con Mandallo, ¿no? Claro, no, a mí nada, a mí came moi ben. Eu vexo reels que todo contido que sube. E por último, Perdón, imos compartir o vindeiro 23 de maio. Hai un CRTVG Team Cereixa, a volta do partido clásico de tal, e xogamos xuntos Mandallo e máis eu. Xa lle direi, o meu amigo Antón quería que descendese o Vitoria. non fai falta que digas eso. Quero empezar aquí un contador día 1 pedindo un amistoso Portonovo ni un Porto. O tema está en que lle paga a viaxe aos de Newport, non? Claro. A ver, cal queda? Bueno, Copa da Costa. Muxía Malpica. X. Malpica. Muxía. Mandallo nunca pasou por aquí, vetado, non, para nada. De feito entrou Feito- nalgún 11 galego e entrou o nun 11. irmán non sei, pero pode que tamén. Entrou nun 11 e comentou unha publicación do 11, así que moi ben. Metimos algún reel del tamén do resumo do partido que facía do Victoria tamén, o sea, bo rollo, non coincidiu que ser Exalta ou Bazo simplemente, Sí, pero sí. bo rollo Sí, con sí. Mandallo. Mira que- É bo tipo, bo tipo. A ver, Sí, sí, as sí. redes, tanta exposición ao final levache a que lle poidas caer mellor ou peor a algunhas persoas ou a outras, pero pareceme un tipo, non sei, majo, agradable, divertido, diría incluso, fai unha boa labor en redes dentro da súa figura de influencer, pico e pala meu, nin tan mal. Eu o do tal era por un pouco contexto Vilas, Dumbría, Burela. Bueno, Sigüeiro porque era filial do Compos, que senón tamén. Se queres corto o do Vitoria, pollo. Que por certo, dame igual. Dimitiu o presidente do Sigüeiro, Antonio Liñares, así que a ver que pasa con ese tema do Sigüeiro. E hai cosas tamén do mercato xa, Hai cosas tamén do mercato. Vamos a abrir sección mercato. A guerra ben, non? A guerra todo ben? Moi ben. Hai quen Oi. está tomando cafés. En Lalín, sabedes que hai presidente novo, 26 anos, ten un novo presidente de Lalín, Guillermo... non sei que. Guillermo non sei que, é un boa Era apelido. directivo e agora é presidente, Guillermo Fernández, creo, ou algo así. Empresario. Por certo, texto de Brais Prieto, Ah, no, pero... pensé que se despedía, pero no. Está só agradecendo a tempada. Hai un adestrador. Vamos a dar unha pista, pero tampouco dicilo claramente, non? Que... Guillermo Fernández. O que dixen. Bueno, básicamente, hai un adestrador. O Lalín quere que sexa el, sí ou sí, o encargado de liderar este novo proxecto na terceira. Xa hai conversas, podemos desvelar, xa, hombre. Sí? Ti crees? É que, mira Fran que... Justo o Racing, No, vamos a decir o seguinte. Confundimos a seu fillo con seu irmán. Que non, ata aquí- que non, que podes dicilo, home. Guillermo Palalín. Fernández, que ademais, polo que nos din, ten pinta de que quere facer un proxecto ambicioso no Lalín, tivo un par de cafés, como a reunión de Garcés e Marián con Iago Aspas. Tivo un par de cafés con Iván Carril, para ser o novo adestrador do Lalín, que rima e tamén un pouco, media sonante. Correcto. Fran Justo Racing. Ten toda pinta, non? Por Alex Vázquez é o Dentro normal. da pinta, por Alex Vázquez era normal ou Javier Río Fran Justo, se mella que vai ir Fran Justo, lóxicamente. Eso cae dentro da lógica, a verdad. Hai algún par máis aí de cousas que non vamos a dicir agora, pero xa diremos máis adiante. Pero, bueno, iba a decir unha cousa. Que isto que acabamos aquí de contar aquí, no, o sea, a ver canta xente a YouTube chega ás 2 horas e 32 segundos. Sí, no, pero non é por iso. No, digo hai porque cousas que non despois igual sale noutro sitio, sabes? No, sí, seguramente sairán nos outros sitios, pero non pasa nada. Eu collerei o clip e direi 3 días antes non tengo a jornada. Da igual.
Que total, se facer un Canva podemos facer tamén, quero dicir. Eu non o vou facer, pero se hai que facer un Canva, faz un Canva, non pasa absolutamente nada. Hai cousas que non se pode decir aínda, pero hasta aquí está ben. Está ben, 2 horas está magnífico para pechar a tempada de 11 galegos. Tamén a reivindicación, non a reivindicación, a mención que facemos sempre. Novo fica boleiro. Xa falou Cheri, si onde vai? Hai unha hora polo menos que falou Cheri. Bos días a xente do Ribadumia que está despertando de resaca. Poderedes ver a conversa con Cheri na canle de YouTube. Agora en canto rematemos directo xa penduramos o vídeo en YouTube. Pero si, xa falou Cheri, hai tempo xa. E a dicir que para facer un 11 galego, 30 11 galegos por tempada, é algo que leva evidentemente moito traballo. Exclusiva fica coa bola, Iván Carril tomando cafés con o novo presidente do Lalín, pros repicantes, efectivamente. No, a ver, tomando cafés non. O sea, sí, porque estivo cafés, eso é unha realidade que pasou, pero basicamente... Eu non sei que tomou el. Claro, pero quere que sexa o alcalde o veciño, quere que sexa Iván Carril o adestrador do Lalín, O punto. mesmo café que Javi Souto, efectivamente. Sí, irían en tribu, ¿no? Irían en tribu, exactamente. Que facer un 11 galego leva probablemente máis traballo do que a xente poida pensar, todo día. En canto a foto, en canto a crónicas, en canto a tal. Entón, o que dicimos sempre, un 11 galego non é posible sen a colaboración dos clubs, sen a colaboración de fotógrafos, sen a colaboración vosa, evidentemente, no chat, de todas as achegas que cada vez son máis, cada vez temos máis destacados que quedan no 11 sen entrar. Todo o que nos enviades de goles de, pois esta fin de semana, por exemplo, foi unha tolemia. Oye, que ascendeu este, oye, que ascendeu este outro. Así que dende aquí, pois, unha vez máis, grazas a todos os clubs que bancan Figa coa bola e que nos apoian para facer o 11 galego, fotógrafos, fotógrafas, CMs do club, xente de prensa, en xeral afeccionados tamén, porque é un traballo duro, pero a verdad que paga moita pena e pasámoslo moi ben. Aquí 30 onces máis, entre peito e espalda, en Figa coa bola. Banco todo o que acabas de dicir. Todo día, di Antón e non fai un carallo. No, Antón, mira, do 11 129, 130 a 11 150 capitaneou, botou o equipo ás costas como cando queda o equipo con 10 e... Eu diría que levo facendo bastantes cousas dende 11 97 ou así. 98. Pode ser, pero esta tempada non empezache cortando os vídeos todo... Bueno, pois esta tempada fixo moi ben Antón, xa acabou. Digo, refírome, esta tempada, a principio da tempada houve vaciles de Antón se sienta aquí a facer a reaccionar aos directos e cosas así. Xa no. Ahora xa no, pero esta tempada houve eses vaciles, o sea, que igual 125 sí, por iso. Son vaciles continuados. Os últimos 25-11, os últimos 20-11 Antón capitaneou este club, que é o que ten que facer, que palgo é cousa dos dous, que carallo. E xa está, é maravilloso. Comida durante a semana para decir se seguen. Nós imos a seguir, verdad? Eu creo que nós... Obviamente podemos hacer moitas cosas no verán, pero nós imos a seguir, probablemente. Home, a min gustaríame non seguir así, desta forma. Pero correcto. Eso xa é outro tema. Claro, o sea, temos moitas ideas e obviamente gustaríamos en algún momento profesionalizar isto ben, ter un estudio de verdad, ter un realizador, facer as cousas moi ben. Pero bueno, eso requiere un apoio que é complicado tamén. Entón, bueno, este verán sí que vamos a falar moitas cousas, eso é verdade. Eso é verdade. É un verán moi importante. Cando vos ides pelexar e romper o proxecto, como Andy Lucas, ainda nos quedan bastantes discos que sacar antes de empezar a sacar a merda un do outro, como Juan... Eu creo que nos saturamos bastante ben. Como Juan Cruz e José Mota. Eu creo que nos saturamos bastante ben. Sí, moi ben, moi ben. No momento que sei que me vai a botar a bronca, eu agacho cabeza e tal, cando é a inversa non me fai caso, entón aí non temos problemas de comunicación, por así decirlo. Así que eso, vai haber un baile de adestradores bonito na terceira. Anxo manda máis que Antón, está claro. Sí, pero porque pon a cámara, fai a realización, eu digamos que eu fago todo, todos os días que saco mandos a él para que él los meta no directo un tras outro. Entón é evidente que fai máis porque no directo eu estou aquí coa cara, él está tecleando cousas para meter vídeos, imaxes e demais, eso é evidente. Que equipo colles hecho? Ata que a cobertura de algún conflicto bélico vos separe. Ou o prezo da gasolina, que non o tocamos aí. Ai. Onte fixeime, tío, pasei por aí pola Galvesa, porque onte fun a Celta Fortuna, pero fun porque está moi cara a gasolina, como xa sabemos, entón entrei pola mañá e volvín en bus.
E pasei por diante dunha soñera que está aquí en Santiago, e 1,70 e pico, digo. Primeiro dixo o nome e agora xa. Un O que? antivirus está bastante... cuidado co ébola, que xa vichedes que a Organización Mundial da Saúde declarou emerxencia mundial, non sei como é o tema concretamente, pola cepa de ébola da República Democrática do Congo e de outro país máis que non me acordo, pero xa o país veciño. Entón, cuidado, De Hormuz sabemos algo. Pois en noticias de Holanda, en noticias de Hormuz, non hai tempo que non se sabe moito. Normalmente están tranquilos ali os que mandan, os que teñen aí os tanques preparados. Están tranquilos, Anxo xa está totalmente igual o que este dicindo neste momento, está mirando para o teléfono. Eu ata que ti dixas, eu aquí estou. E pouco máis. Como non preguntedes algo máis, bótame. Fostes votar onte en Andalucía? Non. Bueno, tema política non nos imos a meter, aí xa sí que paso. Vaciles así coas guerras e tal, vale, pero coas epidemias, estas cousas, pero política. Teño calor, estou deixando quitarme o jersey, pero por debaixo levo a camisola do pijama, así que eu creo que podemos deixalo aquí, por favor. Está ben xa, non? 2 horas... Perderon os... bromas con catástrofes, sí, evidentemente. Perderon os Bad Boys da NBA, os Detroit Pistons. Será un paralelismo do que pasa co Club Lemos? Vermello ou azul, Antón? Ambos, da Unión Deportiva Ourense. Que populista. Cando faz o programa na túa terraza? Que? Por que sabe que ten terraza? Que terraza? Por terraza... New York ou Cleveland. Eu vou dos Knicks, Non teño terraza. Eu creo que gañen os Knicks a NBA. Que medo me deu eso de Jatalim, Jatalim, estás escondido na miña casa en algún lado? New York ou Cleveland? Xa respondiche, non? Eu creo que xa podemos... A retención de audiencia en YouTube, o sea, canto máis tempo dure os usuarios vendo o teu vídeo, máis o recomenda ao resto de usuarios. E eu creo que, dende que rematamos as entrevistas, que xa hai un baixón tremendo, porque entre escoitar o teu amigo dar unha entrevista e escoitarnos a nos falar do resto do fútbol galego, xa marcha moita xente. Cando rematamos o 11 e falamos das nosas mierdas ata o final do directo, aí xa cae en picado a visualización, O sea, encargámonos, parece que nos gusta que o algoritmo nos recomende menos. Iso xa é retención de líquidos, que non é boa. Agora, en serio, no Mundial tedes pensado abrir. Teño pensado pechar. Eu teño confianza para un día obrigarlle a poñer a cara nun partido de mierda e estar aquí falando desto, pero cun partido de fondo e falando do que está pasando no partido, ou incluso meter a narración de quen este narrando o partido e non simplemente falando. E sabes o calor que fai nesta buardilla no verán? O sea, é un animal. Bueno, se son as 2 da mañá non hai fallo. Se son as 2 da mañá non hai fallo, vale. Se é as 2 da mañá. Ademais, hai que buscar un patrocinio dunha cerveza para o Mundial e tomando unha birra vendo o Mundial. Iso está, joder. Comigo contade, dixo Adri. Perfecto. E que se pase todo o mundo aquí, como se fora un stream benéfico destos que vayan saindo persoas coa cariña. Como se fora un stream benéfico, pero sin ser benéfico. Perfecto. Claro, os reels que subimos a YouTube Shorts, que tende aí quero likes e tal e todo eso, suscribidevos, hypean, todas esas cousas. 5 céntimos por reel. Cuidado. Ni pa un chicle limón. No, e un 11 galego de 2 horas non dá nin 2 euros. Un 11 galego de 2 horas non dá nin 2 euros. Seguro. Comprobocho agora mesmo, vamos. Que nin 2 euros. E menos falando en galego, que o CPM é pouquísimo. Mira, digo agora exactamente. Por exemplo, se carga a cousa. 11 galego 149, mira, que ten 945 visitas. Vou aquí, retención do vídeo. Onde se mira isto? Aquí. Deu exactamente 2,58 euros por 918 visitas. 2 euros e medio. Bueno, pois hai que compartir a birra. Pois xa gañastes 2 euros máis que eu neste rato. Rato non existe en galego. Pabila, Jatalim. Imos pasar un bo rato, veña, por favor. Pabila, Un partido random millón, estamos todos aquí, anaco. Eso así me gusta. Sí, home, evidentemente. A ver, evidentemente... Claro, un partido random. No, digo que evidentemente a xente que nos ve non gaña nada. Si fuera tribu esto, compartíamos todos coche e xa gañábamos pasta todos, pero... Oye, cuidado, non empezamos a facer os directos nun coche. Como Maldini, as porcentaxes nun coche, compartindo un coche. Oye, cuidado. Se gañamos máis nun coche que aquí... Estaría ben. Bueno, rapaces, creo que xa chegou, rapaces, rapazas, xente que consumidora de ceiga co bola. Grazas. Por certo, bueno, isto non se pode contar aí.
Gracias. Langrán. Grazas por unha tempada magnífica de Onces Galegos. Grazas, por suposto, ao Exalta Centro Deportivo e ao Globo de la Abuela por contar con nós con ano máis no patrocinio destes Onces Galegos. Oxalá renovemos para a vindeira tempada, porque hai confianza cos patrocinadores. Así que... Non pecha Figa Cabola. Figa Cabola non pecha. O lunes que ven estamos aquí en directo, de que A non pasa? ser que saian novas proxectos de traballo, pero Eu, en principio... a non ser que o ano que ven este narrando NBA en Prime, non pecha isto nin morto. Bueno, morto sí, non? Pero... Sí. Cando cheguedes a Andamín eu xa estou morto. Nada, vémonos o luz que ven, cun repaso a actualidade que vai ser fresquiño, que non vai ter tantas cousas que preparar, que vai ser aquí chegarnos e poñarnos a falar, igual algunha entrevistiña, se hai algún ascenso, se hai algunha cousa, pero Sobre todo para pecata minuta, bueno, que algunha entrevistiña de algunha copa, algunha entrevistiña do que pode ser a final do playoff galego, pero bueno, xa veremos, pero vai ser algo rapidiño o lunes que ademais se nos vedes os xoves en Riazor Saudade, pouco máis. Eu irei a Cuenca. Teño intención. Grazas, Catalín, facedes que os luns sexan menos luns. E vos a nós, moitas grazas, amigos, de corazón. Domingo 7:30 por 60 pavos. Cuenca? Sí, acaba de decir Maioreu. Domingo 7:30, moi ben. Xa teño que ser montado. Vémonos. Traballo sábado. Nah, que non vai desta ainda. E o domingo, traga, a Ourense a facer contido. 20 pavos ao final da entrada. É verdad que bueno. chegaron. Sí, é verdad que Orbans Cinema, que ven aí o meme de. Sí, pero bueno, 20 pavos é que mirando pa Cuenca non vieites. No, mirando pa Cuenca non, en Cuenca. Que acredite o Conquense, Figa Cabola, non? O que? Pregúntalle, por preguntar que non quede. Así que, with this, non? As casas colgantes. Con ese. Bueno. As casas colgantes, sí. Sí. IRL en Cuenca, non? Vémonos. E a Cuenca non ves? Non podo. Non podes. Si poñen un partido luns, vou. Eu 35. 65-35. A ver, é que a volta fora do Couto é unha liada criminal. Conquense ten un equipazo. Xoga Mario Rodríguez, Super Mario. ex do Compos. Super Mario. Está o porteiro, xa contamos Sí. o porteiro do Granada que lle deu a clasificación o Arousa por aliñación indebida na Copa do Rei. Está, como se chama o ex do Pontevedra ese? Luis Rodríguez. Como se chama? Está un Álvaro, non sei se agora é Vázquez ou como era, que leva facendo goles toda a vida, e que non me carga Bisoccer, pero o extremo titular, que creo que Ale Díaz ou Ale non sei que, sevillano 2004, era o que quería o Bergantiños cando saiu Marru. Como che gusta filtrar, filtrador. Sí, me encanta. Esto pode contar xa tamén, está prescrito, joder. Sí. Así que eso, eu quero ir a Cuenca. Igual non vou, pero vamos. Se vas non vou, se vas... Veña, hasta aquí, xa está. Vou, non vou, se non vou. A vou iremos este ano tamén, O ano pasado estivemos con Jacob Millán en vou. Sí, é verdad. O Sonrías, vamos, sí, eu sábado solo, pero vamos. Marro, ese meteu cada trola aquí e dixo que non marchaba, é verdade. Dixo, eu en corto. Marru, podes te comprometer que vas a rematar a tempada co Bergantiños? E el... A ver, é que chega a Qatar por detrás. E chega a Qatar e paga a cláusula e claro, Marru... E o Bergan seguro... A ver, o Bergan perde moito potencial, pero por aí hai un laciño, quero dicir, ¿no? En estas categorías, quen carallo paga cláusulas? Pois... 150.000 pavos, É que non é pouca cousa. É que vamos a ver. A mí se pagan a cláusula de Antón Vieites... Que non teño cláusula, non a deixo marchar. Mira, comprando 3 a unidade sai a 2,92 euros. O sea, 2,92 euros a lata de calvo para chegar a 150.000 euros que a cláusula. Tío, xuroche que non sei por onde ia sair co de 2x3. Xuroche que non sei por onde ia sair, tío. Hai que vender 51.000 latas de atún. É mellor vender a un tipo, como... Justamente atún, pero non tanto. Calvos como os de Vilalonga, efectivamente. Ese é o problema... No, ahora fora coñas. As cámaras intelixentes están moi ben, porque siguen o balón, pero teñen un problema, que hai moito calvo. O España é o país con máis calvos do mundo, 44%. Por iso. 44%. Ou pintan a bola de negro, ou... Balón de inverno, non? Claro.
Cada vez máis, Dima de Alevo. O pintan os calvos de negro, todo pode ser tamén. Todos con gorras ao entrar. Non se pode entrar calvo ao estadio. É o que hai, tío, porque a cámara confúndese, claro. Nin calvo nin bébedo, porque agora hai controles en Riazor. Non me fales deso, por favor. Non me fales deso. Pero con 16 votaron no, pero es que escoita. Que é o Dépor? O sea, o Dépor partido as dúas. Organiza unha fanzón ás 10 da mañá. Como quere que chegue a xente? O sea, que bebes? Sugos, vendes sugos ou na fanzón vendes cervexa. Entón, se a xente bebe cervexa na fanzón organizada por ti, despois ven a policía e non che deixa entrar ao estadio por ir bébedo das birras que vendeu o propio Dépor. Sin embargo, logo na zona VIP, na área 1906, ali a cubatas. Pois, a ver, é que, por favor. En fin. E con esta reivindicación. Ahora sí, ¿no? Ahora xa queres marchar ti, xa conseguín que ti tamén queres marchar, ¿no? No, eu... outro día mandei... Vémonos no Couto esta finde, sábado e domingo. Recuperei o vídeo de Atrapa o Camarón con Cel Tangana Lucas Peteiro de TQHT, o concurso que só se fixe unha edición porque logo canseime que era un coñazo o pasapalabra. É histórico ese vídeo, o sea, o meme de... Pues mira, pa un descanso no Mundial. O vídeo viral de cando te borran a memoria, pero así podes volver a ver ese vídeo. Ese vídeo con Cel Tangana é, maravilloso. Para un descanso no Mundial, facemos un curtiño. Guardiola fixo moito mal o fútbol. Javi Souto, 18 de maio de 2026, en Fica coa bola. Vémonos! No vindeiro vídeo directo. De Fica coa bola. Grazas. O lunes que ven, regresa a 20 da tempada, vémonos o...